Boas tardes. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do correspondente ao mes de xuño. Empezamos co punto primeiro, que é dar conta... Perdón. Xa que estamos ao xeito da corporación, non podríamos facer un minuto de silencio por o acontecido en Venezuela? Mañán a FEGAN notificou a todos os concellos para facer un minuto de silencio. Está previsto facelo no día de mañán. A ver, a mí dame igual, quero dicir, a FEGAN comunicou hoxe pola tarde a todos os concellos que os que queiran durante o día de mañán, ao mediodía, fagan un minuto de silencio diante dos... A nosa idea era facelo mañán, pero se preferen facelo hoxe, facelo hoxe, sin problema. Estábamos todos, non por outra cousa. A mí dame igual que vou ir mañán. Vale, pois vamos a facer un minuto de silencio, vamos a facelo mañán ás 12 diante do Concello e diante das oficinas de Milladoiro, como se fai habitualmente nestes casos. Como dicía, punto primeiro, dar conta ao Pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria. Os decretos van do 1985 ao 1536, un total de 450 decretos. O punto segundo é dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local celebrada nas seguintes datas: 28 de maio, 4 de xuño, 11 de xuño e 18 de xuño. O punto terceiro é a aprobación se procede das actas anteriores. Neste caso votaríamos a da sesión ordinaria do mes de maio celebrado o 28 do 5. Non sei se hai algunha cuestión, se non procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoite de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas no Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro, señor Víctor Fernández. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, é sabido que nos últimos anos pois, o que se chama turismo de itinerancia a través de autocaravanas, vehículos tipo camper ou caravanas, ten acadado un incremento moi significativo, unha realidade que non é allea ao noso Concello, e que ademais se ven favorecida por a propia situación estratégica de Ames, preto de Santiago de Compostela, dos camiños e zonas costeiras, ao mesmo tempo, pois, polo propio patrimonio e riqueza cultural que temos no noso Concello. En ese sentido, pois, no ano 2019 dispoñemos da área de autocaravanas no Milladoiro, que se veu ampliar este ano coa inauguración da área de autocaravanas en Bertamiráns. No entanto, non existía ninguna normativa municipal que regulara de un xeito equilibrado o seu uso. Nese sentido, por tanto, para conciliar os intereses, ter unha norma básica que permita conciliar os dereitos deste tipo de uso de autocaravanas e de turismo cos intereses da veciñanza, e, por lo tanto, que teremos a pleno a aprobación desta ordenanza municipal. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijón. Bueno, é por todos e todas coñecido que o turismo de itinerancia experimentou un gran crecemento nos últimos anos, sobre todo despois da pandemia. No noso Concello non é alleo a este fenómeno debido a varios factores, como indicou o concelleiro, como pode ser a nosa ubicación, o ben que está percorrido por 2 camiños de Santiago, ademais de outras rutas de interés cultural, e incluso o noso propio patrimonio natural e paisaxístico, ademais de que contamos con 2 zonas de autocaravanas, polo cual se fai necesario ter unha normativa que regule e ordene os aspectos relativos ao estacionamento e pernocta tanto de autocaravanas como vehículos tipo camper e caravanas nas nosas vías municipales e espacios públicos, sobre todo para establecer unhas reglas esenciais de convivencia e ordenar e regular o uso do espacio público, proteger o medio ambiente e definir un réximen sancionador en caso de incumplimento destas normas. Esta ordenanza, polo tanto, é totalmente necesaria e, ademais, conta cos informes favorables, polo que anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Boa tarde a todos e a todas. O primeiro, un saúdo ás traballadoras e traballadores da Villarda que nos acompañan hoxe e simplemente anunciar o voto favorable. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Moi boa tarde, noite a todos. Ben, dende o Grupo Popular queremos anunciar que en principio vemos con bons ollos a aprobación inicial desta ordenanza, porque entendemos que responde a unha realidade que xa existe no noso Concello. Ames conta actualmente con áreas de autocaravanas no Milladoiro e Bertamiráns, un turismo itinerante é unha modalidade en claro crecemento que pode representar unha oportunidade económica para o comercio local, a hostelería e os servizos. O primeiro que queremos sinalar tamén é que esta norma chega con retraso. O propio expediente recoñece que a Ames dispón dun área de autocaravanas no Milladoiro
dende 2019 e que recentemente entrou en funcionamento de Bertamiráns. A pregunta é evidente, se estas infraestructuras levan anos funcionando, por que non se regulou ata agora? Un goberno responsable debería anticiparse ás necesidades e non actuar varios anos despois de crear os servizos. Tamén nos chama a atención que durante a consulta pública previa non se presentase ninguna alegación ni suxestión. Isto pode interpretarse de dúas maneiras. A ordenanza é perfecta, algo pouco probable, ou a difusión da consulta pública foi insuficiente e non chegou aos colectivos afectados. Falamos dun sector organizado con asociacións de autocaravanistas, usuarios habituais e tamén veciños das zonas próximas ás áreas de estacionamento. E sorprende que non exista ningún tipo de achega. Por iso, consideramos que o período de exposición pública posterior á aprobación inicial debería aproveitarse para promover unha participación real e efectiva. Por outra banda, a ordenanza establece que se poderá crear unha taxa polo uso das áreas de estacionamentos e servicios municipais, porén o Goberno non explica cal será o custo anual de mantemento destas instalacións, canto custa actualmente a limpeza e conservación, se a futura taxa cubrirá eses gastos ou será asumida polos veciños a través dos impostos municipais. É razoável preguntar se existe algún tipo de estudo económico que avale a sustentabilidade destas infraestructuras. Valoramos tamén positivamente que se introduzan limitacións para evitar comportamentos incívicos, prohibición de toldos, mesas, cadeiras, vertidos e acampada libre. Tamén consideramos axeitado o límite temporal de estancia para favorecer a rotación de prazas, pero queremos saber como se vai controlar o cumprimento destas normas. Dispón a Policía Local de algún medio suficiente para controlar isto? Existe algún sistema de rexistro ou control de entradas e saídas? Como se evitará que determinados usuarios permanezan máis tempo do permitido? Entendemos que unha ordenanza sen capacidade real de control corre o risco de converterse en un simple documento declarativo. A exposición de motivos tamén fala de potenciar o turismo e a economía local. Compartimos este obxectivo, pero votamos en falta unha visión máis ambiciosa. Non basta con crear aparcadoiros para autocaravanas. O importante é conseguir que quen chega a Ames consuma nos nosos comercios, visite os nosos recursos turísticos e permaneza máis tempo no noso municipio. Por iso preguntamos, existe un plan turístico asociado a estas áreas de autocaravanas? Haberá información turística específica do Concello nas mesmas? Estáse coordinando esta actuación co comercio local e con outras áreas do Concello? Porque unha área de autocaravanas por si soa non será riqueza, se non vai acompañada dunha estrategia turística máis ampla e ambiciosa. En definitiva, dentro do Partido Popular consideramos positiva a existencia dunha regulación que achegue seguridade xurídica, ordene os usos dos espacios públicos e favorezca a convivencia. Con todo, advertimos de que esta ordenanza chega tarde e presenta as incógnitas que acabamos de expoñer, que esperamos que se lles dé a solución. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Prieto. Sí, bueno, en principio agradecer tanto ao Grupo Espacio Común como o BNG, en principio, a vista das súas intervencións, pois o feito que van a aprobar esta ordenanza nos términos que está así recollida, dar, por tanto, certa resposta que por parte do Grupo Partido Popular algunhas dúbidas que se dan ao respecto. É certo que, efectivamente, a primeira área de autocaravanas establecese no ano 2019, estamos xa no 2026, podemos recoñecer que é un certo retraso no que foi a propia regulación de uso destes espazos, pero non é menos certo tampouco que producironse ao longo dos últimos anos diversas modificacións legislativas que o mellor aconsellaron esperar un pouco no tempo, sin ir máis lonxe. Fai recentemente uns meses acouse a última instrucción do ano 2026, que ao mesmo tempo modificaba outra instrucción do ano 2024, resulta os de usos de autocaravana, pero que máis, creo que recentemente fai 2 días, acaba de modificarse novamente o regulamento de circulación no que volve a establecer unha norma normativa dun artículo 2 que volve a incidir no sistema de estacionamento das autocaravanas, que afortunadamente, conforme teño comprobado, pois axusta o texto que propoñemos no día de hoxe a ese tipo de cuestións. O sistema de control que se vai feito ao longo destes anos, vamos ver, por parte da Policía Local, vense facendo un control na medida posible, sistemático, tendo en conta a experiencia que tivemos na área de autocaravanas no Milladoiro, porque non é menos certo que podía haber algunhas queixas por parte de usuarios, basicamente por parte de usuarios particulares, que viñan observando que por parte de algunos autocaravanistas se aparcaba fora do recinto autorizado, que nese sentido tamén foi algo que urxiu a necesidade de facer esta regulación. E xa no propio sentido da vinculación que se ten co propio comercio e precisamente a dinamización que se pode facer e o beneficio engadido ao comercio local por parte destas áreas é precisamente a propia proximidade que xa dun feito decidido nese sentido pensado por parte do Concello de tratar de ubicar precisamente estas áreas o máis cercano posible á zona de servicios e de comercio do Concello. E dai que se faga unha zona próxima
as zonas comerciais no Milladoiro, como se fixo aquí nunha zona próxima ás áreas comerciais de Bertamiráns, pois na avenida da Azcárraga. Por outra parte, pois recentemente creemos que son as ubicacións moi correctas e que nese sentido, pois, bueno, gozan da propia satisfacción e recoñecemento desa política feita polo Goberno do Concello, pois polo propio éxito que tivo a propia inauguración desta área de Bertamiráns, con máis de, no que asistiu, a Asociación de Autocaravanistas de Galicia, e que se achegaron máis de 100 participantes precisamente para saludar esta iniciativa. Lóxicamente, todo é moi mellorable nese sentido, pero, lóxicamente, creemos que nese sentido pois que vamos na liña correcta. E xa, por último, respecto do plan turístico, teño que recoñecer que é certo que dentro das actividades turísticas que se fai por parte do Concello, este primeiro esbozo, este primeiro chanzo era precisamente crear estas áreas, pero tamén temos a experiencia, polo menos na área de Milladoiro, que son moitos autocaravanistas, precisamente pola súa ubicación, que se achagaban ben á caseta de turismo que estaba ubicada ali ou ben á caseta de turismo que estaba na Casa de Cultura, precisamente para recabar información xa non só da contorna, sino tamén das posibilidades turísticas que ofrecía o Concello de Ares. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces á votación. Votos a favor do punto. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal e reguladora do taxa do lixo. Ten a palabra o concelleiro. Boas noites a todas e todos. No pasado pleno de decembro aprobouse de maneira definitiva a taxa do lixo, conocida como taxa do lixo, que tiña varias variables. Na recollida doméstica aprobamos unha cota fixa de recollida continua en 75,79 euros e unha cuota de recollida alterna de 37,90 euros. A isto había que incluírlle, como todos debatimos aquí, unha cuota variable por habitante de cada vivenda de 21,36 euros. Tamén aprobamos as cuotas para os negocios, onde aprobamos unha cuota fixa mínima de 272,91 euros e unha cuota variable que iba a cambiar dependendo dos metros cuadrados de cada negocio e de canto contaminaba cada negocio. Nesta ordenanza tamén aprobamos varias modificacións. 15% por utilización de punto limpio, 15% por compostaxe, 50% por exclusión social e 15% para empresas alimentarias con acordos con entidades de economía social. Por que se cambiou esta taxa do lixo? Por dúas cousas, basicamente. Primeiro, por cumprir a lei de quen máis contamina, máis paga, e depois por unha lei estatal que tamén obligaba que este tipo de taxas tiñan que chegar prácticamente a recaudarse o 100% do que costaban. E ainda así o Concello de Ames aprobou unha taxa que chegamos ao 75% da recaudación total, facéndose cargo do 25% que faltaba. Que traemos este pleno? Pois varias modificacións. Primeiro, dividir este recibo único en dous plazos. O anterior recibo era un recibo único e a solicitude dos veciños podíase dividir en 3 plazos. Agora plantexamos dividir este recibo único xa directamente en dous plazos. Un primeiro, cota fixa no primeiro semestre, e un segundo no segundo semestre ca cota variable. E, aparte deso, poder dividir estes recibos en 3 plazos. Un primeiro recibo en 3 plazos e un segundo recibo noutros 3 plazos. Cambios tamén na xestión das bonificacións. A cota se clarifica o momento exacto no que as bonificacións xuxirán a efecto. Por que as traemos? Pola imposibilidade do Concello para executar o cruce de datos do padrón coas referencias catastrais. O noso programa sí pode meter referencias catastrais, pero ahora mesmo non nos permite traballar con elo. Xa estamos na licitación do novo programa e o traballo de campo que estamos facendo nos comercios do Concello, tanto no Milladoiro como en Bertamiráns, donde a verdad que está sendo complicado adaptalo ou tomar todas as referencias. Pero o mellor é ir a modo, facelo ben, e non por ir rápido volver a facelo mal e así ter os bons datos do noso comercio. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijó. Bueno, pois xa lles anunciamos que votaremos en contra desta modificación. E primeiro, por coherencia, xa que esta modificación non cambia en absoluto as razóns polas que votamos en contra hai uns meses da ordenanza que se pretende hoxe modificar. Segundo, porque consideramos que esta modificación é a constatación dun fracaso máis en canto á planificación deste goberno, xa que nin siquera
estamos ante unha ordenanza consolidada que precise de pequenos axustes, senón ante unha norma que non leva nin 6 meses de vida e que xa hai que modificar non polo que acaba de indicar o concelleiro de repartirnos os recibos en 2 cotas, senón por como aparece nos propios informes que di que o propio Concello recoñece que non é capaz de aplicala. E terceiro, porque consideramos que máis que unha modificación da ordenanza é unha aprobación dunha nova que incluso leva unha disposición adicional na que se establece un pago en diferido. Como lles decía, en canto a ordenanza en sí, seguimos considerando que se trata dunha suba desproporcionada e concentrada nun único exercicio, cando era perfectamente posible establecer unha adaptación gradual que permitise acompasar a taxa ao custo real do servizo, a reducir así, polo tanto, o impacto sobre as economías das familias e dos negocios. Ademais, seguimos cuestionando ese estudio económico sobre o que se baseou toda a ordenanza, un estudio que, lembremos, foi presentado a última hora, según poñía textualmente, elaborado a partir de datos facilitados polo propio Concello e que, ademais, non contou ni siquiera ca validación nin co aval dos técnicos municipais ca súa asignatura. E, sobre todo, seguimos cuestionando o modelo elexido para o cobro. Dende Espazo Común solicitamos xa no seu momento que se escollese un sistema mixto que tivese en conta máis factores que o padrón ou incluso un máis sinxelo como ata o de agora, e que non tivésemos que estar constantemente revisando en función das flutuacións nos empadronamentos. E a verdade é que non íamos tan desencamiñados. Como digo, aínda non 6 meses despois da aprobación definitiva desta ordenanza, unha ordenanza co único obxectivo que tiña e que ten é cadrar as contas municipales sin importarlles nada máis, ten que ser modificada porque non se pode aplicar. Como di na propia memoria presentada por vostedes, a ordenanza, aprobada hai uns meses, non se pode aplicar por unha imposibilidade técnica transitoria. O Concello non pode executar o cruce e o procesamento informático da totalidade de datos e isto supón un bloqueo operativo que impide lanzar ao cobro a totalidade da taxa, poñendo en risco a recadación mesmo da cota básica, polo que para garantir a estabilidade orzamentaria e a suficiencia financiera do servicio, deciden vostedes recurrir a disociar a liquidación e a recaudación da cuota básica e da cuota variable mediante a aprobación de padróns independientes. E ainda por encima pretenden non lo vender como que nos están facendo un favor aos veciños e veciñas porque nos dividen a tasa en varios recibos. Usan vostedes un bonito eufemismo para referirse á falta de traballo, á falta de rigurosidade e á falta de planificación do Goberno Socialista de Ames. A imposibilidade técnica transitoria. Unha imposibilidade técnica transitoria que tapa, entre outras cousas, a inexistencia dun padrón actualizado de locales que pretende ocultar que hai locais que cambiaron de actividade sin a correspondiente licencia ou que existen locais cunha sola referencia catastral e que están divididos en varios sin facer a correspondiente segregación e o seu rexistro. Algo que pon de manifesto o colapso moitas veces denunciados nestes plenos do Departamento de Urbanismo. Un departamento que despois de anos sigue sin directrices, falto de personal, sin modernizar os procedimientos e, sobre todo, sin dirección. E non contentos con todo isto, presentan vostedes como un beneficio para a ciudadanía, como dixen antes, o feito de cobrar a taxa en 2 momentos distintos, cando a verdadeira razón é que teñen e que o fan porque non son capaces de emitir os recibos completos e para non causar un prexuízo grave á tesorería do Concello optan por un mal menor, que é cobrar a parte fixa e despois xa se verá como se fai ca variable. Tamén nos venden vostedes nesta modificación un cambio nas bonificacións. Miren, despois de insistir e incluso de desestimar as peticións feitas no pleno e as alegacións nas que se lle solicitaba que definisen mellor as bonificacións, meten agora esta modificación das mesmas. Supoño que para intentar tapar con eso a imposibilidade técnica transitoria da aplicación da ordenanza, porque, a verdade, pouco ou nada definen dilúen as dúbidas de como proceder que teñen os propios veciños e veciñas para pedir estas bonificacións. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Moi boa tarde. Alegrámonos de que se traia esta modificación. Deste xeito a carga impositiva no momento é menor para a veciñanza e poder dividila en 2 cuotas ante a suba importante que se produciu este ano permite que non haxa que pagar unha cantidade tan alta dunha soa vez. Esta foi a demanda que propoñía o BNG desde o primeiro momento tamén. Como no seu día se aprobou esta ordenanza, unha ordenanza que se aprobou tanto cos votos do Goberno do PSOE como do PP, dixéronse que por motivos de xestión e comodidade para a intervención era mellor facer un único pagamento. Daquela, cando era por mirar para facilitarlle o pagamento á xente, á veciñanza, non se podía dividir,
Pero agora que son vostedes mesmos os que non son capaces de xestionar a súa propia ordenanza, que aprobaron esa ordenanza que tivo un estudo detrás con cartos públicos, agora, tras todo iso, non son capaces de executala. E agora sí que se pode dividir. E sorprende que iso, que cando era polo ben da xente, non se podía facer, e agora, pois sí. Lóxicamente, non estamos de acordo coa ordenanza, como xa se avanzou no pleno de decembro. Repito algúns dos exemplos que trasladara no seu momento a miña compañera Rosalía. A suba proporcional no rural é maior que na do urbano. Perdeuse esa bonificación que tiñan por ter menos servizos. Antes bonificábase un 50% e pagaban un 50% menos. E agora, se calculamos a cota fixa máis a cota variable dunha familia, por exemplo, de 4 persoas, proporcionalmente subiu máis no rural que no urbano. Tampouco podemos estar de acordo en como se fixou o cobro para os locais comerciais. Non é o mesmo unha cafetería que un restaurante. O nivel de lixo que xeran é moi diferente, pero, sin cambio, pagan o mesmo. Sobre as bonificacións, o BNG xa levou as comisións, pero insisto de novo, que está a haber unha confusión bastante grande entre a veciñanza. Nós pedimos que de alguna forma se publique unha nota de prensa, unha imaxe explicativa, ou que se aclare de alguna maneira como se van a aplicar. Hai xente que, por exemplo, solicitou un composteiro para a súa casa e a día de hoxe ninguén foi ver se se está a compostar. E tamén compre lembrar que hai lugares onde non se está a producir a recollida do lixo nos períodos que tocan. Se viña recollendo 3 veces, segue sen arranxarse o problema, como, por exemplo, no lugar de Pedras. E gustaríanos saber tamén se trasladaron todas esas incidencias. Estamos a favor da división da cota? Sí, porque para os veciños e veciñas é favorable. Non van ter que pagar nun único período esta suba importante, senón que van poder pagar en 2. E como o BNG suxeriu dende un primeiro momento que se fixese, pois evidentemente imos a facilitar que se aprobe esta mellora. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Boa noite a todas e a todos. Eu, despois de escoitar as intervencións dos distintos grupos, pensaba aquí que o que viña a pleno pois era unha modificación das normas de xestión dunha ordenanza que aprobamos todos os grupos por imperativo legal, porque lembremos que esta modificación da ordenanza ven como consecuencia dunha transposición de unha norma europea que se recolleu no ordenamento xurídico español no ano 2022 e que houbo casi 3 anos para que cada concello pois a adaptase como mellor podía dentro da súa propia autonomía local. Despois de escoitar as intervencións, reitero que creo que non sabemos moi ben o que se aprobou neste pleno. Aprobouse cos votos a favor do Goberno e ca abstención de outros grupos e co voto en contra de outros grupos. Como decía, dende o Partido Popular, como dixemos naquel entón, a finais do ano 2025, cando veu a aprobación desta ordenanza e esta actualización para dar cumprimento á Lei de Residuos do ano 2022, para o Partido Popular a proposta que se traía pois non nos parecía a máis axeitada. É certo que nos encontrábamos unha problemática que tiñan todos os concellos, non solamente de Galicia, sino de toda España, porque iso non é unha norma que afecte solamente aos concellos galegos, sino a todos os municipios de España. Había unha certa polémica en canto á forma de regular esta taxa polas distintas corporacións locais. A proposta que se traía, tendo en conta que durante 3 anos en cales deles, algúns dos grupos que agora están na oposición formaban parte do goberno e non se preocuparon por actualizar esta ordenanza, entendíamos que era a forma de aprobala para poder seguir recibindo fondos europeos, entre eles subvencións como os fondos EDIL, que se non tiñamos esta ordenanza aprobada, pois non poderíamos recibir. Como decía, agora o que ven a pleno é, unha vez posta en funcionamento esta ordenanza, atópanse por parte do Concello dos Servicios Técnicos Municipais unha serie de problemas á hora de executala. É certo que hai padróns que non están actualizados e iso impide que se poida cobrar a taxa de xeito acorde aos prazos que se preveían. Con esta modificación, como decía, non se varía o feito impoñible, a pesar de que algúns grupos pretenden decir que agora o que se vai pagar en 2 veces, o feito impoñible sigue sendo o mesmo, o feito impoñible devengas o día 1 de xaneiro e vais a cobrar a cuota que salga de resultado no período correspondente. Que se faga nun plazo unha cuota fixa nun momento e unha cuota variable noutra, como digo, non varía o feito impoñible da taxa porque non se pode dividir, como fan entender algunhas persoas aquí,
o que se fai é aplicar unha norma de xestión distinta, igual que calquer persoa podía acollerse a un plan de pagos e solicitar o fraccionamento da débeda tributaria como calquer outra débeda tributaria se pode fraccionar sempre que se cumplan os requisitos. Por lo tanto, deixar claro iso, que a taxa non se divide porque non se pode dividir nin agora nin fai uns meses. Eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, creo que tamén é importante matizar que a finalidade desta ordenanza, seguindo a finalidade que perseguía a Lei 722, a Lei de Residuos, pois é a de que aquel que contamina paga e paga en función do que contamina. Podemos estar máis de acordo, podemos estar menos de acordo, como decía anteriormente, hai concellos que a xestionan dunha forma, outros que a xestionan de outra forma, pero o certo é que o espírito da norma pois ten que ser eso, que aqueles concellos, aqueles usuarios, aqueles veciños que contaminan máis, pois paguen máis. E isto é o que se vai a facer a cabo e xa se está facendo a cabo desde que se modificou esta ordenanza o ano pasado. Agora, como decía, ven a ser unha solución transitoria, precisamente por iso se recolle nunha disposición transitoria para este exercicio 2026 e o que posibilita será que se poidan pagar dentro do período 2026 polo menos unha parte e non quede pendiente de emitir as liquidacións para exercicios futuros e se xunten coas liquidacións do ano 2027. En consecuencia, como decía, podemos estar máis de acordo, menos de acordo coa ordenanza, ao igual que o Partido Popular dixemos no ano 2025, cando aprobamos esta modificación, non nos parecía pois, a forma máis axeitada. É certo que, ante o descoñecemento generalizado que hai entre todos os concellos e nas distintas casuísticas que hai, tampouco podíamos optar por unha forma de gravar a taxa dun xeito ou doutro. Abstivémonos, neste caso, pois tamén nos imos abster. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Nieto. Boas noites unha vez máis. Bueno, así algunhas contestacións. O modelo que adaptamos en Ames é o que solicitaban os técnicos estatais de Facenda. Non estaban de acordo con que se vinculara a auga. De feito, houve algúns concellos que o cambiaron ou propuxeron o cambio, non sei se chegaron a cambiálo, nin que se vinculara a metros cadrados de vivenda, etc. O que pedían os técnicos de Facenda era que, cumprindo que en máis contamina paga, entendida que en cantos máis habitantes había nunha vivenda, que máis pagaran. En canto os bares e restaurantes non pagan o mismo, pagan a mesma cuota inicial, pero depois o baremo que se lle aplica para pagar pola contaminación non é o mismo. Igual que non é o mismo unha zapatería, nin tampouco é o mismo, pois, non sei, unha frutería. Tamén varios apuntes. É importantísimo ter unha base de datos do noso comercio actualizada. Por qué? Primeiro, por saber, en verdade, que comercio ten Ames, pero tamén porque temos que estudiar esa cuota que lle temos aos comercios que pouco contaminan, que vai a ser 272 euros, e xogando co número de comercios reais que haxa no Concello e co tipo de comercio que haxa, podemos chegar a baixarlle esa cuota. Recordar que a cuota subimos ao 70%, ao 75%, ainda nos facemos cargo dese 25%. Fracasar, polo menos para min, e creo que para este goberno, é a inamobilidade, quedarse quieto cando se ve que se pode mellorar, eso sí que é fracasar. Hai que recordar que as ordenanzas son documentos vivos, non documentos cerrados. Por aprobalo fai 6 meses quere decir que non podemos traelo outra vez. Eso sí sería un fracaso. Despois, entendemos que mellorar unha proposta que había con fórmulas máis favorables para os nosos veciños e veciñas, sin poñer en risco o que é a recaudación municipal, pois non é un paso atrás. É unha mostra de responsabilidade deste goberno e tamén de boa xestión. Se encontramos fórmulas do que nosos veciños, pagando o mismo, poden ter máis facilidades de pago ou mellores facilidades de pago, é unha mostra de boa xestión. En canto aos estudios económicos, moi ben o estudio económico, pero claro que está que a basura costaba 1.300.000 euros, a pasou a costar 3.400.000 euros. Eses 3.400.000 euros, a lei de tasas que nos obriga a ir a un 100%, quen máis contamina paga, acababa este ano e había que cumprilo. Máis estudio económico que eso, eu creo que non é necesario. Hai que saber o que se falta por recaudar e chegar ao 100%. Neste caso, repito, ao 75%. E pouco máis, nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Mire, como simplemente insistir, como dixen antes, 6 meses despois de aprobar a ordenanza non mudou nada. Pagaremos moito máis polo mesmo servicio e, ademais, un servizo precario. Esta modificación non supón unha mellora da ordenanza, non corrixe aspectos de fondo. Seguimos ca mesma subida e cos mesmos criterios. Simplemente se trae, diga o que vostede diga e intente vestilo como queira vestir, tal e como poñen nos informes, por unha imposibilidade técnica transitoria para poder aplicala.
Polo tanto, como dixen ao principio da miña intervención, se votamos en contra da ordenanza ao principio, con máis razón temos que votar en contra desta modificación. Creemos, ademais, que a veciñanza merece máis rigor, máis planificación e máis seguridade xurídica e, sobre todo, que se lle diga a verdade. E se ten que pagar máis, pois, polo menos debería facelo pois, a cambio dun servicio mellor ou cun modelo definido e sustentado en datos reais. O preocupante pois, non é ter que rectificar, ni siquiera modificar as ordenanzas, que realmente son documentos vivos. O preocupante é que, unha vez máis, primeiro aproban e despois comproban. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Entendo que había que sacar a ordenanza sí ou sí, porque así non lo pedían, pero hai maneiras de sacar as cousas adiante. Nós, dentro do noso grupo, propuxéramos algunha das fórmulas. Temos aquí un concello veciño ao lado, que Santiago tamén apostou por facer as cousas dunha forma diferente. Por exemplo, os contenedores con lector de tarxeta, para, por exemplo, controlar que cantidade de volumes está a tirar, por exemplo, por cada barrio. É un exemplo, non? É dicir, hai maneiras de facer as cousas diferentes, non simplemente como nos veñen dado e sacadas para diante. E tamén, respecto ao que comentaba o compañeiro Beiroa, eu tampouco creo... Bueno, primeiro, recordarlle que o BNG no seu momento non levaba tampouco esta área cando se estaba gobernando, pero tamén intentar empatizar, non? Creo que tampouco cousta nada pois empatizar con cunha familia, cunha casa que queira dividir o seu pagamento en varias cotas, e se hai persoas que non teñen ningún problema, por exemplo, en pagar 120 euros de cota de lixo, pois que a pague, pero se hai familias ou casas que sí que teñan algún tipo de dificultade para pagala, pois non está nada mal, e se así nós podemos axudar a facelo, pois que o paguen varias cotas. Recordarlle ao concelleiro, bueno, a Gustavo, se trasladaron as incidencias que comentei antes e outras que houve. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Boa noite outra vez. En primeiro lugar, eu coincido co que dixo a compañeira Luisa Feijóo e que creo que é compartido por todos, que todos os grupos que aquí estamos, para nós o prioritario é prestar un servicio público de calidade como é a recollida do lixo. E para eso debemos retomarnos a fai uns meses cando este Concello e por apoio do Bloque Nacionalista Galego pois decidiu permanecer en Serra do Barbanza. A ordenanza fiscal parece que agora centramos aquí o foco na taxa e canto se paga e en canto sale. A ordenanza fiscal funciona dun xeito moi sinxelo. Como decía, a Lei de Residuos do ano 22 di unha cousa que é moi clara. O custe do servicio ten que asumilo o usuario, non pode asumilo as administracións como viñan facendo a maior parte dos concellos en Galicia e en todo España. Polo tanto, temos que partir dunha base que é determinar cal é o custo do servicio. Como levamos dicindo en moitas ocasións, e por eso o Partido Popular votou en contra de que o Concello de Ames entrase a formar parte da Mancomunidade de Serra do Barbanza, porque o servizo na Mancomunidade de Serra do Barbanza ten un incremento de coste respecto a outra alternativa que é Sogama. Eso creo que debe de ser o prioritario, que parece que é o que esquecen aquí a día de hoxe todos os grupos, e a base que estamos aquí. Que salga unha cuota de 100 euros, 200 euros ou o que salga, debe ser precisamente a iso, a que o custe en Serra do Barbanza, o cal, na mancomunidade que vostedes queren estar, é a que implica que os veciños teñan que pagar máis pola recollida do lixo. E iso é a pedra angular, en primeiro lugar. En segundo lugar, volvo a facer fincapé. Non se trata de que o Concello dea ou máis ou menos facilidades. A cuestión é que o feito impoñible devengase nunha data e aí sale unha débeda tributaria. Agora ben, como calquer débeda tributaria, as administracións dan unha serie de facilidades aos contribuintes para que poidan asumir ese custe desa débeda tributaria pois en diversos prazos ou en diversas formas. Neste caso, le invito ya que lea a ordenanza aos compañeiros do BNG, porque parece que non a lieron, recollo expresamente. A taxa do lixo podese fraccionar sempre que se solicite por parte dos contribuintes antes dunha data e podese fraccionar en determinados prazos. Polo tanto, o que ven agora a pleno non é o que vostedes intentan trasladar. O que ven agora a pleno é poder facer efectivo o cobro dunha parte desa cuota. A cuota xa está determinada, xa se sabe canto vai a pagar cada veciño, cada contribuinte, facela en dous pagos. Facela unha parte fixa e unha parte variable. Porque, insisto, ten que haber unha parte fixa e unha parte variable da taxa do lixo. Por lo tanto, eso de dividir o pago e que o Partido Popular está en contra de dividir o pago, non. E xa lle digo, invítoies a que se lean a ordenanza que o pon ben clariño. A taxa do lixo podese fraccionar sempre que se solicite en prazo.
Polo tanto, como decía, non nos parece nin a mellor xeito nin a peor solución para cobrar a taxa do lixo, pero é a que había que adoptar. E a que había que adoptar, aínda que vostedes tamén se empeñan en facer entender que durante os anos que vostedes gobernaron este Concello, non gobernaron o Concello de Ames, deberon de gobernar un tercio do Concello de Ames, o Concello de Ames, vostedes gobernaban o Concello de Ames. E despreocupáronse dese tema. E entón tivo que vir a tarde, mal e a rastros, a finais do ano 2025, esta modificación. Que se poidese haber traballado durante o tempo que vostedes gobernaron con tempo e planificación, seguramente se poderían haber adoptado outras alternativas. Non o fixeron e agora hai que apañarse co que hai. Por eso, adiantar a nosa abstención. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Sí, as melloras do servicio, Carlos, xo falamos aquí cando aprobamos a ordenanza. Nós estamos nunha mancomunidade. As melloras do servicio son mancomunados, irán dentro da nova licitación que, por certo, xa están contratados a redacción dos pliegos para a mesma. Entón, non nos podes pedir a Ames que melloremos o servicio. Cando estamos dentro dunha mancomunidade, podes pedir que a mancomunidade mellore o servicio, estou de acordo, ten moitos defectos, hai cosas que mellorar, estamos localizando todos os días problemas con contenedores sen tapa, contenedores rotos, falta de contenedores, etc., pero todo irá dentro desta licitación. En canto ás incidencias, claro que se dan todas se lle pasan á mancomunidade, pero, por certo, voulle falar de Pedras, porque me gusta o exemplo que pon, porque en Pedras hubo unha tarde que un veciño me chamou dicindo que non se recollera basura, e mobilicei unha furgoneta a través da mancomunidade con 2 operarios que fixeron exactamente o mesmo recorrido que pola mañán fixo o camión de recollida. A sorpresa é que o contenedor de Pedras estaba cheo de erva recén cortada dunha finca e o outro cheo de aparatos eléctricos. Polo tanto, as bolsas de basura estaban fora. Lóxico, pero a recollida estaba feita. No seu momento e hora. Non defendo eu a recollida, non vou ser eu, porque con todos os defectos que ten. Pero é un exemplo de que moitas veces pensamos que as cousas non se fan, así están feitas. Tamén me gusta que poña como exemplo Santiago, extrañame que non poña o Morrazo. Tamén podemos poñer Teo e Brión, 3 concellos distintos de distintos colores. E veremos cal é máis caro, si Ames, si o Morrazo, si Teo ou Brión. Podemos facer a comparativa. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación do punto. Votos a favor? Grupo de Goberno. Votos en contra? Espazo común. Abstencións? O resto dos grupos. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 6, que é a aprobación do proxecto de mellora viario do acceso a Firmistanes e outras actuacións en camiños rurais no período actual, que son un plan FEADER. Ten a palabra o concelleiro, o señor Nieto. Pois traemos a aprobación o plan de melloras de camiños do rural, 3 votacións en concreto, unha que é Firmistanes hasta Tarrío, unha estrada en Pedras e outra estrada que vai desde Insua a Gasamás, por un total de IVA incluído 65.000 euros. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijó. Bueno, como indicou o concelleiro, trátase de 3 actuacións de mellora de varios viarios, un de acceso a Firmistanes, o viario de acceso a Gasamás e outro acceso en Pedras, a través dunha chega do FEADER. Melloras necesarias, todas elas demandadas pola veciñanza, polo cual adiantamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG, señora González. Boa tarde, noite. Bueno, saludar a todo o público que nos acompaña nesta calurosa tarde, cas súas diferentes demandas e os diferentes colectivos que estades hoxe aquí. Así que, bueno, intentaremos que non sexamos moi pesados, porque ás veces os somos, porque entendemos que vos tendes aí unha demanda. E polo que respecta a este proxecto, que ten como finalidade mellorar o estado de varios camiños municipales, reforzando a seguridade e a accesibilidade para a veciñanza. Trátase dunha actuación de mantemento e conservación da rede viaria, algo imprescindible para garantir os servicios públicos de calidade que atenden as necesidades do noso rural. Agardamos que estas actuacións podan executarse nos prazos previstos e que contribuyan a mellorar o día a día das persoas que utilizan estas vías. Non vou a entrar ni a valorar por que se actúan nestes camiños e noutros non. Hai moitas necesidades no conxunto do Concello e agardamos que esta actuación sexa máis dentro dun compromiso continuado ca mellora da rede municipal. E, bueno, creo que non está funcionando o streaming, polo que vexo. Vale, nada. Moitas gracias, nada. Por parte do BNG, señor Oulego. Sabe mataches.
Nunca se sabe. En política Bueno, nunca creo se que hai sabe. algunhas cousas que se pode dudar de moitas, pero outras creo que non. Ben, bromas aparte. Dende o Grupo Popular queremos comezar indicando que imos apoiar este proxecto porque toda a mellora das infraestructuras viarias no rural de Ames é positiva para os veciños que utilizan estes camiños diariamente. Falamos de actuacións en Firmistans, Gasamas e Pedras, financiadas maioritariamente con axuda a FEDER por importe de 54.446. O Concello terá que asumir o IVA. Agora ben, apoiar este expediente non significa renunciar á nosa función de control e fiscalización. Queremos poñer de manifesto que estas actuacións evidencian unha realidade que o Partido Popular de Ames leva tempo denunciando. O rural de Ames segue necesitando máis atención, máis planificación por parte deste goberno municipal. Moitos dos camiños que hoxe se inclúen neste proxecto presentan deficiencias acumuladas durante anos. E só grazas á chegada de financiamento de outras administracións é posible acometer estas melloras. Votamos en falta unha estrategia municipal máis ambiciosa para a conservación preventiva da rede viaria rural. Non pode ser que se actúe únicamente cando aparecen convocatorias externas. Os veciños do rural pagan os mesmos impostos que os do resto do municipio e merecen unha planificación continua transparente das inversións. Por outra banda, queremos lembrar que o informe técnico indica que as actuacións se executarán íntegramente sobre viario público municipal e que se conta cas autorizacións sectoriais necesarias. Isto debe facilitar unha tramitación áxil e, polo tanto, exiximos ao Goberno máxima diligencia para que os prazos de execución e xustificación se cumpran sen incidencias. En definitiva, dende o Partido Popular de Ames votaremos favorablemente porque entendemos que estas obras son necesarias e beneficiosas para os veciños afectados, pero tamén queremos deixar constancia de que seguimos reclamando unha política máis decidida de mantemento e mellora do rural, menos dependente das convocatorias puntuais de outras administracións e máis baseada en unha planificación municipal seria, estable e transparente. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Si, uns apuntes. A ver, si de algo este goberno non é culpable é de non actuar no rural, que as inversións pasan o 60% da inversión total que se fai neste municipio son sempre en zonas rurales. Quero dicir, podedenos culpar do que queirades, pero de actuar na zona rural só que hai andar un pouco polos núcleos. Podemos ver como está Agrón, como estaba antes desta legislatura, ou como estaba Fermil antes desta legislatura, Cortegada, por exemplo. Entón, se de algo non somos culpables é de non actuar no rural. Podedes decir o que queirades en calquer aspecto, pero no rural non. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Señora González. Bueno, eu sí que o concelleiro do PP diga que o Concello non aproveite só as concesións que veñen subvencións, pois non sei con que o van a facer, porque os concellos sabemos que teñen fondos limitados. Menos mal que está a Diputación da Coruña e que a través do POS, pois normalmente, pois máis de 1 millón de euros veñen para camiños do rural. Entonces, bueno, porque se o que dependemos destos que son 57.000 euros da Xunta, pois íbamos a poder facer moitos camiños neste concello ou en calquera de outros concellos da provincia. Nada máis pola miña parte. Moi ben, moitas gracias. Señor Oblego. Procedemos entonces a votación. Votos a favor do punto. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é a aprobación do Plan Municipal de Emerxencia ante situacións de seca do Concello de Ames. Ten a palabra o señor Nieto. O Plan Municipal de Emerxencia ante situacións de seca do Concello de Ames é un instrumento de planificación que ten como finalidade anticiparse aos episodios de seca e garantir, na medida do posible, o abastecemento de auga á poboación. Non se trata dun documento pensado só para actuar cando xa existe unha situación crítica. A súa utilidade principal é ordenar a información do sistema municipal de abastecemento, coñecer mellor os recursos disponibles, identificar posibles puntos vulnerables e establecer con antelación que medidas deben aplicarse en cada escenario. O plan analiza o sistema de abastecemento do Concello de Ames, as súas captacións, depósitos, redes, demandas, perdas, infraestructuras e reglas de funcionamento. Tamén ten en conta a evolución da poboación, os usos da agua, os condicionantes ambientais e os episodios de seca anteriores, especialmente nun contexto no que os episodios de seca poden ser máis frecuentes e máis intensos. O documento establece distintos escenarios de actuación, en normalidade, en prealerta, en alerta e en emerxencia, ademais das situacións de seca prolongada e escaseza conxuntural previstas na planificación hidrolóxica de Galicia Costa. Para pasar dun escenario a outro, o plan prevé un sistema de indicadores baseado, entre outros aspectos, nos caudais dispoñibles, os niveis dos depósitos, a evolución do consumo e os datos hidrolóxicos e meteorolóxicos.
As medidas previstas adátanse á gravidade de cada escenario. En situación da normalidade, céntrase no seguimento, na planificación, na reducción de perdas, na mellora das infraestructuras e na actualización da información. En fases de maior risco poderán activarse medidas de aforro, campañas de información, limitación de usos non prioritarios, reforzo do control da rede, procura de recursos alternativos e a coordinación coas administracións competentes. Debe destacarse que o plan prioriza sempre o abastecemento humano e a protección da saúde pública. Tamén establece a necesidade de coordinación entre o Concello, Auga de Ame e Sepel, Augas de Galicia e o resto das administracións ou entidades implicadas. A tramitación seguida foi a seguinte. A documentación foi sometida a consulta pública sin que se entregasen achegas, foi revisado e actualizado tras as observacións formuladas e conta cun informe favorable de Augas de Galicia que considera que cumple cos artigos 9 e 10 da Lei 9/2019 e que resulta acorde ao Plan Especial de Seca da Demarcación hidrográfica de Galicia Costa. Por todo isto, a aprobación definitiva deste plan permitirá ao Concello de Ames dispoñer dunha ferramenta de planificación e resposta que contribúe a garantir o abastecemento de auga e a afrontar con maior eficacia posibles situacións de seca. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois a aprobación deste plan que se trae hoxe a este pleno non é outra cousa que unha obriga legal, xa que en Galicia a normativa establece que os concellos ou entidades responsables do abastecemento que atendan a unha poboación igual ou superior aos 20.000 habitantes deben dispoñer dun plan de emerxencias ante situacións de seca. Trátase, como indicou o concelleiro, dun plan que serve para prever actuacións en caso de seca, identificar recursos dispoñibles, establecer niveis de alerta, definir medidas de aforro, posibles restriccións e actuacións para garantir o abastecemento de auga á poboación. Como consta nos informes, xa foi remitido este plan a Augas de Galicia a finais de 2024, foi subsanado a mediados do ano pasado en función das aclaracións e correccións que se lle pediron desde Auga de Galicia, e dado que conta co informe favorable definitivo e que se trata, como dixen antes, dunha obriga legal, anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Ola, moi boa noite. Saudar as persoas que nos acompañan hoxe aquí no Salón de Plenos e tamén pois, as que nos siguen dende a casa a través do streaming. Desde o BNG queremos comezar deixando clara a nosa posición. Imos a votar a favor deste plan porque consideramos que contar cun plan municipal de emerxencia ante situacións de seca, xa o adiantaba a nosa compañeira Luísa, é unha obriga e unha necesidade nun contexto de cambio climático. Agora ben, apoiar este plan non significa deixar de facer unha análise crítica do mesmo, xa que deixa claro e deixa entrever que o sistema de abastecemento de Ames ten importantes debilidades. Por un lado, temos unha demanda moi elevada, con consumos que superan os 7.800 metros cúbicos diarios, concentrados especialmente no Milladoiro e en Bertamiráns. Isto supón unha presión importante sobre o sistema. Por outro lado, seguimos dependendo en gran medida de recursos externos, especialmente do sistema de Santiago, o que nos fai pois máis vulnerables en situacións de seca. Tamén é importante falar, o adiantaba tamén o compañeiro Oulego no punto relacionado coas autocaravanas, do proceso de participación. O propio expediente indica que durante o período de exposición pública non se presentou ningunha achega. Isto non pode interpretarse como consenso, senón como unha falta de participación real da veciñanza e dos sectores implicados. A propia normativa fala da necesidade de garantir unha participación efectiva. E aquí o que houbo foi un trámite formal. En segundo lugar, este plan non nace perfecto. Tal e como recollen os informes técnicos, foi necesario completar, aclarar e corrixir aspectos importantes a instancias de Augas de Galicia para que o documento cumprira cos requisitos legais. É dicir, estamos ante un plan que chega a este pleno tras ser revisable para cumplir o mínimo exixible. E máis aínda, os informes asociados a este expediente recollen tamén recomendacións claras de mellora para futuras revisións, como avanzar na caracterización real das demandas, no control das perdas, na identificación de zonas vulnerables ou na concreción das medidas. Isto evidencia que o plan é un punto de partida, pero non un punto de chegada. Desde o BNG queremos tamén poñer o foco en cuestións estructurais que este plan non resolve.
é a dependencia, como dicía antes, de outros sistemas de abastecemento, a existencia de núcleos en conexión á rede municipal ou a necesidade de avanzar cara a un sistema máis eficiente e autónomo. E queremos tamén ser propositivos e en riba da mesa queda que, dende o BNG, creemos que se debería de ir avanzando para lograr un cambio de modelo na xestión da auga en Ames. Por iso, propoñemos que o Concello de Ames comece a traballar nun programa de aproveitamento das augas pluviais nos edificios públicos, que permitira utilizar esa auga para usos como a limpeza ou o rego, reducindo así o consumo de auga potable que tan necesaria é nos períodos de seca. Do mesmo xeito, tamén consideramos necesario que se estudie, que se valore a posibilidade de instalar economizadores de caudal en todos os edificios municipais. E, ao mesmo tempo, tamén poñer liñas de axuda, campañas de sensibilización para que a veciñanza tamén poida incorporalos nas súas vivendas. E hai unha cuestión que para nós é prioritaria, e se falamos de auga en Ames non podemos obviar seguir pelexando e seguir poñendo en riba da mesa a necesidade de garantir o abastecemento e o saneamento en todos os recunchos do noso concello. Non pode haber veciños e veciñas que queden fora dun servizo básico. En definitiva, como adiantaba o primeiro, imos a votar a favor porque o plan é necesario, pero tamén deixamos claro que é mellorable e que debe ser desenvolto con máis ambición, con máis participación e con máis equidade e sustentabilidade. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias por parte do BNG, señor Beiroa. Boa noite outra vez. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular, non do BNG, en relación a este punto que ven a pleno sobre o Plan Municipal de Seca, alégranos que veña a pleno, sobre todo de feito están aquí todas as veces que le vamos preguntando sobre este asunto, xa dende ano 2024, cando se encargou a redacción deste plan, e parécenos que é importante e nos alegramos de que por fin veña a pleno. É certo que se demorou durante varios anos porque houbo que atender varios requerimentos de Augas de Galicia e demais, pero é importante que agora por fin se vai a poder aprobar e agardamos que se poida poñer en funcionamento e seguir as pautas que establece o propio plan. Entrando xa no plan, hai unha cuestión que ao Partido Popular nos parece moi importante, que é unha das conclusións que establece o propio plan que dispón, que preto de 1.800 veciños do noso concello, concretamente 1.753 usuarios, cando se redactou o plan, pois non teñen acceso a auga corrente, auga da traída dentro do noso concello. Por eso, por cuestións como esas, fai uns meses o Partido Popular demandou que se acometese o saneamento e o abastecemento de augas nas principais parroquias do concello, que a día de hoxe non o teñen. Me refiro ás parroquias da zona norte do concello, as parroquias de Tapia e Piñeiro principalmente, e por eso é unha das cuestións que máis nos importa deste plan, porque está moi ben o plan para aqueles fogares que dispoñen de auga corrente, pero aqueles que quedan fora da rede municipal de abastecemento, pois a solución pasa precisamente por iso, por dotalas de abastecemento e saneamento para o seu funcionamento. Despois, outra cuestión que se comentou aquí, que se dixo que o Concello de Ames ten un consumo excesivo de agua, mirando os datos está dentro da media, atendendo a poboación de Ames, xa non solamente a poboación empadronada que hai, sino a todos aqueles que son veciños de Ames, ainda que non figuren no padrón municipal para o Partido Popular, tamén son veciños de Ames, atópase dentro da media. É unha das cuestións importantes que salienta o propio informe de Augas de Galicia e que pasa por facer unha xestión máis eficiente dos recursos hídricos, pasa por evitar as perdas na rede de suministro de auga. Como sabemos, hai un límite do 20% que non se pode superar, e a tendencia que hai que acadar ao longo dos próximos 3 anos. Por eso, gracias a subvencións como o Ames Digital Water que se está poñendo en funcionamento, permitirá digitalizar a rede de abastecemento de agua e detectar esas fugas que gota a gota van facendo
que no seu conxunto pois sexa unha perda importante e que non chegue aos fogares que o precisan. Por eso, centrándonos neste plan para o Partido Popular, hai dúas pezas fundamentais, deixando de lado que se trate dunha obriga legal, como xa se dixo, o importante é chegar co abastecemento de agua e saneamento de agua a todos os recunchos do noso Concello e, en segundo lugar, facer unha xestión dos recursos hídricos do xeito pois máis eficiente posible e evitando pois perdas na rede que ao final son desperdicios que non chegan a ningún lado. Por eso, agardamos que con proxectos como Ames Digital Water pois se poidan dar solución a este problema e, como decía, facer un uso máis respetuoso e máis responsable dos recursos hídricos que ao final son de todos e auga nos momentos nos que estamos cada vez é máis escasa. Por eso, adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Pois, efectivamente, o PERTE do Concello de Ames recolle moitas das recomendacións que Augas de Galicia fai neste informe. De todas formas, gostaríame facer unha puntualización. Que sorte ten Ames de ter unha empresa pública, que sorte ten Ames de ter a EPEL, de poder reinvertir os beneficios que se recollen a auga nos propios veciños e poder redactar, como se vai a encargar, un plan director que nos leve a saber como temos que levar a auga dun ano a ano cunha inversión fixa a todos eses sitios, auga e saneamento, que ahora mismo non o teñen. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Nada, eu só quería responderlle ao compañeiro Lego que o consumo non é que sexa, non é que en Ames sexa, perdón, o compañeiro Beiroa, que non é que as persoas que vivimos en Ames sexamos unhas derrochonas de auga, non, e que o consumo é elevado ou non, dependendo da capacidade de abastecemento que tes. Hoxe saía unha nova, non? E decía que o caudal do Tambre está en datas de outros anos no mes de agosto. Entón, efectivamente, o consumo vai ligado á capacidade que ti tes de abastecer os fogares. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Beiroa. Boa noite outra vez. Nada, simplemente por matizar dúas cousas. En primeiro lugar, empezando polo concelleiro de Obras, decirlle que para o Partido Popular non se trata nin que sexa unha sorte ou deixe de selo que o ciclo integral da auga este xestionado por unha empresa pública ou por unha empresa privada. A sorte e o que aspiramos, creo que todos os membros desta corporación, é que o servicio se preste do mellor xeito posible e, podendo ser, ao menor custe posible. Que agora parte do beneficio se vai a reinvertir en melloras da rede de abastecemento, é algo que nos parece bo e que aplaudimos, pero en calquer caso non é unha sorte. A sorte é traballar e seguir traballando para lograr e acadar unha xestión máis eficiente dos recursos que son limitados. Por contestarlle á concelleira do BNG, non se trata de que o consumo sexa maior ou menor da capacidade que deamos asumido. O certo é que o Concello de Ames ten unha estación de tratamento de auga potable, unha ETAP, no río Tambre, que se fixo precisamente para dar solución a esta necesidade que ten o Concello. O Concello de Ames nos últimos anos medrou de xeito exponencial e, polo tanto, o consumo vai a seguir medrando e agardamos que así sexa. Ser unha illa democrática dentro de toda Galicia é algo do que todos nos sentimos orgullosos e, dende o Partido Popular, agardamos que o consumo siga sendo maior. Polo tanto, problema de capacidade de abastecer a rede non hai. En calquer caso, hai novas medidas, como hai pa unha parte que se lle compra a día de hoxe ao Concello de Santiago, que cos proxectos que hai dentro da empresa pública da auga se vai a poder non depender tanto desa compra ao Concello de Santiago, sino que se vai a poder suministrar ao núcleo do Milladoiro coa captación que hai na etapa do Tambre. E o que pasa non se trata de aumentar máis o consumo, que se trata de concienciar aos veciños de que o consumo que se faga da auga sexa un consumo responsable. Non é tanto dunha necesidade ou das necesidades que teña o Concello de canto auga precisa, sino de que a auga que se precise se adecue e se destine aos fins para os que son, que é para facer un consumo responsable de auga. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. A min, se me gustaría facer un par de apuntamentos neste tema, porque é un tema, ademais, que xestionei no seu momento como concelleiro delegado do ciclo integral da auga e, bueno, coñezo o funcionamento da rede, non? Unha rede que, por certo, temos que recordar que ten moitísimos anos de antigüedade e que se fixo pensando nun Ames, sí, fai moitos anos se fixo, non pensando nun Ames para 30.000 habitantes, sino para un Ames moito máis pequeno. E
custa moito poder adaptar ese ciclo integral da auga agora á situación actual, pero son os pasos que se está dando, non? Que se están dando. É certo que hai casi 2.000 veciños e veciñas do noso concello que non teñen acceso ao ciclo, á auga ou ao abastecemento como tal, pero tamén hai aínda veciños e veciñas que non teñen acceso ao saneamento. En dúas parroquias, concretamente, mitad unha e pouco máis da mitad outra, pero que, como vostedes saben, se está traballando para poder levarlle inicialmente o saneamento e posteriormente o abastecemento. Por certo, levar o saneamento agora mesmo, según a memoria valorada que temos a estas dúas parroquias, vale 1.700.000 euros. 1.700.000 euros. Quero dicir con isto que non é fácil facer todas as obras no seu conxunto. E o abastecemento, levar o abastecemento ao resto de parroquias que non o teñen supera agora mesmo está cerca dos 4 millóns de euros, co cal eu poño en valor para que todos, en contexto, para que todos sepan o que hai, non? E si se está traballando neste tema, e si se está facendo algo que decía Gustavo, algo moi importante que é facer un plan director do Concello de Ames, un plan director do ciclo integral da auga, pero non pensando no Ames de dentro de 10 anos, sino pensando no Ames de dentro de 20 ou de 30 anos en función das necesidades que podamos ter. Unha das necesidades importantes é, por exemplo, e se dixo aquí, non ter dependencia de Santiago, non ter dependencia do ciclo integral de Santiago, porque a auga, como saben, non só para Milladoiro e Budiudo, sino para Bugallido e unha parte do Ortoño está chegando por Santiago. Estamos pagando anualmente 400.000 euros a Santiago, lle pagamos por esa auga que consumimos. Co cal, un dos obxectivos importantes é revertir o sistema e que a auga sala da potabilizadora, que é unha potabilizadora preparada para máis de 50.000 usuarios, co cal non estamos chegando nin con moito, contando a Brión, incluída, que tamén se abastece dai. E, por certo, gustaríame recordarlle a todos e a todas ustedes que votaron en contra de que podamos, a través da Apple, se poda facer este investimento. Tamén é bo dicilo, non nos acordemos das cousas boas cando nos interesa, acordémonos das malas tamén. Ustedes saben que vai dentro dun presupuesto do Concello de Ames un investimento de 3 millóns de euros que vai a facer a Apple e non saiu adiante cos seus votos. Tiñámoslo en conta, non é achacar nada, nin botar nada na cara, pero si é así. Co cal, si estamos traballando neste tema. E eu, si reitero, ainda que sei que non gustan, porque vexo as caras que poñen algunhas persoas aquí, sei que non gustan, pero si creo que é moi importante o paso que se dou no seu momento de crear unha empresa pública. Porque, como dixo Gustavo, e o repetimos constantemente, e vostedes o saben, porque todos os partidos políticos teñen representación no Consello de Administración, levamos en 2 anos un beneficio de 1.300.000 euros. Beneficio que antes o levaba unha empresa privada, dentro da normalidade e da legalidade, é lógico, pero ese 1.300.000 euros agora se vai a quedar no Concello de Ames para investir precisamente no ciclo integral da auga. Co cal, eu si creo que foi unha gran decisión e debemos de estar orgullosos de haber creado no seu momento a empresa municipal de augas de Ames. Nada máis, procedemos agora á votación. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 8º. Iniciamos as mocións, non? Sí. A primeira moción é unha moción do BNG para a mellora de mobilidade no polígono empresarial Novo Milladoiro. Quen a defende? Señora Pampín. Ben, como a moción xa teñen todos os grupos da corporación, simplemente facer un resumo, non, de que o Parque Empresarial do Novo Milladoiro constitúe unha das principais áreas da actividade económica do noso concello. Agora mesmo ten unha ocupación que ronda as 200 naves empresariais. Tamén dicir que dende o BNG levamos tempo defendendo a necesidade dese acceso directo ou específico para o parque empresarial, evitando que todo o tráfico pase pola rotonda de abaixo no Milladoiro. Tamén no ano 2024 o Concello de Ames executou cunha actuación subvencionada pola Xunta de Galicia a mellora da mobilidade neste parque empresarial que causou, segundo trasladan os usuarios do parque, pois os efectos contrarios ao que realmente se pretendía, non? Tamén está recollido no texto da moción pois a preocupación por parte dos usuarios e usuarias do polígono a respecto da veciñanza.
Perdón, a respecto da seguridade do recinto. Paso a dar lectura directamente aos acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno Municipal a realizar un estudio técnico e rigoroso por parte dunha empresa especializada na materia sobre a mobilidade, tráfico, estacionamento e seguridade viaria do Parque Empresarial do Novo Milladoiro, que avalíe o parque no seu conxunto tendo en conta a realidade actual e, consecuentemente, implantar as medidas a curto, medio e longo prazo que deriven deste estudo. Abrir un proceso de participación coa comunidade empresarial do parque, persoas traballadoras e usuarias para identificar as principais deficiencias existentes e recoller propostas de mellora. Crear, tal e como se leva solicitando desde hai tempo por parte das persoas usuarias do parque empresarial, novas bolsas de estacionamento e alternativas que permitan reducir a presión existente nas rúas do parque empresarial. Realizar unha revisión integral dos sistemas de seguridade e videovigilancia existentes no parque empresarial do Novo Milladoiro, avaliando o seu estado de funcionamento, cobertura, mantemento, adecuación á normativa vixente e eficacia para a prevención de actos vandálicos e incidencias de seguridade. Dar traslado deste acordo ás asociacións do Parque Empresarial do Novo Milladoiro e ás administracións competentes en materia de industria e solo empresarial. E instar o Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana a priorizar de xeito urxente a construcción do acceso propio ao Parque Empresarial do Novo Milladoiro, establecendo un calendario de execución definido e informando periódicamente ao Concello de Ames sobre o estado da súa tramitación. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, desde Espacio Común anunciamos xa o noso voto a favor desta moción porque consideramos que aborda necesidades reais do Parque Empresarial de Novo Milladoiro, porque realmente, bueno, pois o crecemento da actividade económica debe ir acompañado dunha mellora na mobilidade, na accesibilidade, do estacionamento e da seguridade para as empresas, persoas traballadoras e persoas usuarias. Valoramos especialmente a proposta de realizar un estudio técnico riguroso e de abrir un proceso de participación co tecido empresarial, xa que as solucións deben basearse tanto en datos obxectivos como na experiencia diaria das persoas afectadas. Entendemos, ademais, que estas medidas contribúen a mellorar o funcionamento do parque empresarial e a reforzar o seu papel como motor económico do noso Concello, ademais de ser algo moi demandado por eles mesmos en varias ocasións, polo que apoiamos os acordos recollidos nesta moción. E, ademais, queremos aproveitar esta moción para facernos eco da solicitude feita pola Federación Galega de Cofrarías de Pescadores, que xa presentaron, ademais, no Concello, concretamente por rexistro, día 28 de abril, e posteriormente, ante a falta de resposta, o 18 de maio, na que solicitan que se revise a plaza de mobilidade reducida que se colocou ao lado da súa nave, xa que invade o acceso á mesma dificultando a entrada. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Boa noite, tarde noite a todos e a todas. Ao igual que a nosa compañera Luisa, como non pode ser de outra maneira, evidentemente estamos de acordo co fondo desta moción. Pero realmente, ao ler a exposición de motivos, hai determinados parágrafos que, danme lugar a dúbidas que, a ver se a voceira nos las pode contestar. Cando falades de este crecemento constante da actividade económica e do número de traballadores, proveedores e clientes que acceden diariamente ao parque empresarial, non foi acompañado das necesarias adaptacións en materia de mobilidade, tráfico, estacionamento e seguridade viaria, sendo numerosas as queixas neste sentido nos últimos anos, de supoñedes, ademais, o solo que, por lei, tivo que ceder o promotor, non foi dedicado a fins vinculados ao crecemento e mellora do propio parque empresarial. Gustaríame que me aclararas a que vos referides con ese, ou que queredes decir. Despois, por outra banda, tamén decides que o BNG de Ames leva tempo defendendo a necesidade dun acceso directo específico para o parque empresarial do Novo Milladoiro. Gustaríame tamén que o nombrarades que porque non se recorda o proxecto que está aprobado que une a SC20 co parque empresarial, que porque non se nomea. Por outro lado, tamén, non sei a que vos referides no punto 5, instar ao Goberno Municipal dar de acordo ás asociacións do parque empresarial. Eu que sepa, eu creo que só hai unha asociación do parque empresarial, mellor estou enganada, e resulta que hai máis. Despois do Partido Popular, decir que este é un tema tamén que nos chama moita atención, porque estes problemas empezaron no ano 2024, non quero pensar mal que casualmente veña ahora no ano 2026 preto das próximas eleccións, pero vamos a pensar
de forma xeitada e que estamos todos preocupados por este tema. Quero dicir tamén que o Partido Popular leva presentando escritos e que máis, en novembro do ano 2024 fixemos a pregunta ao Concelleiro de Obras sobre este tema, o cal nos contestou. O ano pasado tamén presentamos diferentes escritos, o cal tamén se contestaron. E, bueno, nada, que nos estamos totalmente de acordo co fondo da moción, máis que ca moción. E gustaríame que, bueno, se puderas nos explicaras o que che acabo de preguntar. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Fernández. Sí, bueno, moi boa tarde a todos e a todas de novo. Bueno, efectivamente, para o propio goberno municipal, desde sempre, pois, bueno, todo o que sea a promoción e mellora pois, do polígono industrial Novo Milladoiro sempre foi unha prioridade absoluta. Así ven atestiguando os propios datos, un polígono que se atopa ahora mesmo cheo de empresas, se ha esgotado en canto a propia superficie de ocupación, únicamente son últimas naves que se veñen de construir últimamente, están as únicas pendentes da súa ocupación, e desde logo foi un polígono que desde sempre foi para nós necesario o seu impulso e desde xeito convertiuse nun polígono a nivel de todo Galicia, o conxunto do Estado, referencia e un polígono vanguardista, sobre todo en actividades de alto valor engadido, como son o sector tecnolóxico e audiovisual. E, lóxicamente, no sentido, nesa aposta por este polígono, sempre estivemos atentos a todas aquelas melloras, demandas e necesidades que o propio polígono poidera ter. En ese sentido, non podemos máis que coincidir, sinceramente, con as propias demandas que aquí se fan, se non fora que son extemporáneas. Porque o propio feito de realizar un estudio técnico e rigoroso por parte dunha empresa especializada na materia sobre a mobilidade, de feito, ese estudio xa se fixo. Ese estudio xa se levou a cabo, fíxese un estudio de mobilidade, fíxese un estudio que foi falado, consensuado, na medida posible incorporando todas aquelas achegas que por parte da asociación empresarial se nos fixo chegar. Lóxicamente, foron no seu momento achegas moi heteroxéneas, tendo en conta as diferentes necesidades e características de diferentes empresas que hai, pero precisamente no seu momento da necesidade de estudio técnico, ese estudio xa se realizou. E froito dese estudio técnico de mobilidade que se realizou, elaborouse ese plan de mobilidade con esas obras que foron subvencionadas no ano que se levaron a cabo no ano 2024 dunha inversión que creo que foron preto de 200.000 euros subvencionados pola Xunta de Galicia precisamente para levar a cabo esas obras que, por tanto, foron suxeitos a un plan que fora obxecto de aprobación unánime que no pleno. Creo recordar que foi a aprobación o plan de mobilidade que se implantou no pleno de xuño de 2024 coa aprobación unánime da corporación. E así o executamos conforme ese mandato, e máis, foi un plan de mobilidade que se executou e se levou a cabo, ademais, en relación continua por parte da Asociación de Empresarios e Empresarias do Polígono Novo Milladoiro, así tamén como empresarios e empresarias particulares para tratar de resposta na medida do posible ás súas necesidades, e así se executou. Neste sentido, tamén se nos dá, realizar unha revisión integral dos sistemas de seguridade de vigilancia existente no Parque Empresarial. Iso se fai de maneira continua, pero non só no Parque Empresarial de Novo Milladoiro, faise a nivel de todo o Concello de Ames. En ese sentido, estamos traballando nunha mellora, non só para o parque, sino para a nivel de todo o Concello, dunha mellora do sistema de cámaras de videovigilancia que permitan aumentar a seguridade do noso Concello. Por outra parte, dar traslado deste acordo ás asociacións do Parque Empresarial de Novo Milladoiro. Sempre houve, como digo, esa interlocución tanto coa asociación como con todos aqueles empresarios e empresarias que sempre quixeron ter ou que si quixeran ter un contacto directo co noso Concello. Non hai máis que ver, e así vemos nos medios de comunicación, a presencia constante e a relación constante que se ten sinaladamente por parte da Concellería de Promoción Económica, o propio alcalde, con todos aqueles empresarios para tratar de atender as súas necesidades o máis axiña posible. E despois o que se trae aquí, se dice instar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana a priorizar de xeito urxente a construción do acceso propio ao parque empresarial. Aquí se me permite unha corrección, porque se insta aquí o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana, cando, na parte expositiva que se fala de mellorar a conexión da variante do polígono coa AG56, que é unha estrada, unha autovía de carácter autonómico, pero, nese sentido, tamén decir que isto chega extemporáneo, porque xa no seu momento o propio Concello, cando
iniciouse os primeiros contactos para facer estas obras de humanización, xa non só por parte do Ministerio iniciamos estes contactos para ver como podería quedar as obras de humanización, sino tamén se contratou cunha consultora para tratar de vertebrar a través de outros medios de comunicación, outras vías de comunicación, tendo en conta que podía darse esa restricción de tráfico e, por tanto, buscar ubicacións alternativas, xa se encargou un estudio de vías alternativas que permitiran conectar o polígono empresarial coa G56 e, por tanto, coa autopista, ou senón cara da autovía cara a Noia, así como outras vías alternativas que pudieran mellorar a comunicación interna no noso Concello. Por tanto, compartimos neste sentido as propostas que se nos trae por parte da BNG? Sí. Vamos a apoiar esta moción? Non, porque entendemos que todo isto está superado xa polo tempo e pola propia acción do Goberno que, bueno, xa ten moi anticipado a todas estas demandas. Moitas gracias. Señora Pampín. Vale, en primeiro lugar, pois nada, contestarlle á compañeira Luísa que moitas grazas por apoiar esta moción e por incorporar esa demanda, non, que falabas desa praza de estacionamento para persoas con mobilidades reducidas que está a molestar, non tal e como está situada, porque era algo do que nós tamén íbamos a facer no seco e que xa ti te adiantabas. A compañeira Oliva, pois nada, simplemente o que di aí, efectivamente o solo que por lei ten que ceder o promotor cando se desenvolve o polígono non foi adicado a fins vinculados ao crecemento e mellora da actividade empresarial. Por exemplo, neses terreos hai un campo de fútbol, coa defensa que eu teño do deporte, pero isto non foi acompañado de o mellor eses terreos axudar para aliviar a situación que está a vivir o polígono nos últimos tempos. Ademais, o tema do acceso ao polígono é algo que leva en riba da mesa moitísimo tempo, pero que eu considero que non é extemporáneo dende o momento en que a día de hoxe non se fixo. Polo tanto, onde está o de extemporáneo? Por outra parte, paréceme incrible, pero de verdade asombroso, e hoxe que temos aquí público, que o voceiro do Partido Socialista fale de que xa se fixo un plan de mobilidade serio, rigoroso, por unha empresa especializada, que lle pido, por favor, que me diga o nome, para poder comprobar que esa empresa é especializada na materia, vale? E un estudo que se desenvolve nun polígono empresarial no que, dende que se fixeron e se acometeron esas melloras, hai trailers que non poden maniobrar, que non poden circular, que non poden efectuar cargas e descargas. Como se pode decir que ese estudio xa está feito? Estará feito algo que a mellor hasta fixo un neno pequeno, pero non podemos falar de que isto fixo unha empresa especializada e de xeito serio e rigoroso. Porque, como decía a compañeira Oliva, esta moción non nace nin da ocorrencia política, nin nace coa pretensión que vostede falaba. Levan tempo as persoas usuarias, e vostede, Oliva, tamén nos sabe ben, as persoas usuarias do polígono falando de todo isto. Polo tanto, ven, pois, cando ven. Igual que a seguinte moción que imos a debater de Atelleira tamén ven cando ven. Ou porque ven, me refiro. Efectivamente, entón, si o Goberno está preocupado pola situación do polígono, que parece que non, despois enchesenos a boca dicindo que defendemos o tecido empresarial, para min decir que non van a apoiar esta moción, si ademais creen firmemente que os estudos previos que hai son serios e rigurosos, para adiante, porque xa está feito, que é mellor. Pídolles xa tamén agora que nos pasen canto antes eses estudos dos que falan, e queremos deixar claro que aquí o que non faltou foi faltas de ideas, faltou falta de diálogo. Dende hai moitos anos, os usuarios e usuarias do polígono empresarial están facendo propostas con respecto a moitísimas cuestións, incluídos o estacionamento, e o Goberno do Partido Socialista foinas desbotando. Hai un grave problema e vostedes o saben, e por eso está no polígono do Novo Milladoiro todos os días a Policía Local,
a non ser que nos interesen certos tipos de cuestións, saben de sobras que existe un problema grave no polígono do Milladoiro. Se pasean por ali de cando en vez ou se falan coas persoas usuarias, o saben tanto ou mellor que nós, ou deberán de sabelo. Polo tanto, francamente, non entendo o non apoiar esta moción, tirar balóns fora, dicindo que xa está feito e mirar cara a outro lado. De verdade, Víctor, que cada vez se coroa máis vostede, porque me parece gravísimo decir que aí hai feito un estudio serio e rigoroso de mobilidade. Dígame o que sexa, pero eso non o pode dicir. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. No, Luisa. Perdón. Luisa. Sí, a calor parece que fai estragos. Nada, ao fío da intervención do voceiro do Partido Socialista, simplemente quería preguntarlle que si tanta interlocución hai dende o goberno cas empresas e ca asociación do polígono e se é tan bo ese estudio de mobilidade e a implementación das medidas que se fixeron, por que hai tantas queixas por parte tanto de empresarios como de persoas usuarias do polígono sobre as actuacións que se fixeron, sobre a falta de aparcamento, sobre os problemas de seguridade que existen no polígono do Milladoiro e, sobre todo, o que comentaba tamén a compañeira Escarlata. Por que tantas queixas que, ademais, sabemos que vostedes as coñecen porque se reuniron varias veces con eles, de trailers que non poden dar a volta, trailers que cando van a descargar hai que cortar a rúa e chamar a policía porque non teñen espazo, empresas que se queixan de que cando lles ven, os proveedores xa lles dixeron que ou piden menos ou se teñen que traer o tráiler, eles xa non lle van servir. Por que se queixan tanto as empresas que hai no Milladoiro acerca da permanencia dunha patrulla da policía local que ademais multa indiscriminadamente? Por que hai tantas queixas no polígono por parte das empresas acerca de certos tratos de favor ou de reparto de tarxetas de estacionamento sin ningún criterio lóxico? E podería seguir pois aínda con máis queixas porque son constantes e diarias. Moitas gracias. Agora sí, señora Agra. É que antes emocioneime cando está xa voceira. A ver, eu creo que non me entendeches ben. Eu xa desde o principio dixen que iban a apoiar a moción. O que pasa é que me gustaría que me explicaras determinados puntos. En primeiro lugar, eu non sei se sabes, pero o campo de fútbol está en terreno dotacional. Non se podía ampliar o polígono para aí. E despois, o do 2024, que todos estes problemas que está agora nomeando Luisa e que están na exposición de motivos, xa, repito, veñen do 2024. O que eu non entendo, e volvo a repetircho, é que esta moción, por suposto, que veña cando veña, e si é certo que nos reunimos todos, eu creo que somos todos conscientes dos problemas que hai no polígono do Milladoiro, pero, casualmente, agora, no 2026, home, chama un pouco a atención. Bueno, nada. E despois, por outro lado, dicirlle o voceiro do Partido Socialista que o plan de mobilidade non o aprobou o Pleno. O Pleno o aprobou en xuño a Axenda Urbana e o proxecto de mobilidade do polígono non se aprobou, só se aprobou a solicitud á Xunta e da subvención. E nada máis, anunciaron o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, señor Fernández. Sí, bueno, o primeiro que decir que na política nunca deixa de sorprenderse e non deixa de sorprenderme pois coa agresividade, vou dicir, así, ia empregar unha palabra mellor máis dura, pero non quería, con que nos referimos ao traballo técnico e profesional de determinadas persoas, alucindo de unha maneira despectiva a expertos e expertas que fan o mellor que poden o seu traballo e, ademais, facendo desa maneira tan descarnada sin que o teña lido. Porque creo que criticaremos o que coñecemos e o que limos. E o mellor temos que criticar o que temos e o que limos, porque este estudio de mobilidade aprobese no 22 estando vostede no goberno. E, por tanto, tiña. Outra cousa que non o lera. Outra cousa que non o lera. Pero creo que teño este estudio estando no goberno, polo menos criticalo, pero criticalo con coñecemento de causa, aunque despois non lle guste.
Pero creo que en política ter algún tipo de reaccións desa maneira, por moito que non lle guste a miña intervención, que creo que hai que atribuílo a eso, pero creo que hai que tratar as cousas con outra maneira e con outro respeto. Seguido sobre isto, sí, efectivamente, atando no fío do que decía neste caso a voceira do Partido Popular, efectivamente non aprobamos o plan de mobilidade, certo, pero sí que aprobamos por unanimidade o plan de mellora de mobilidade do Parque Empresarial do Milladoiro, que se elaborou técnicamente en atención ás prescripcións que se facían neste plan de mobilidade. E respecto do cal, se foron facendo a medida que se executaban en contacto con empresas e con particulares, con empresarios particulares, aquelas medidas técnicas que na medida do posible era posible poder executalas. En ese sentido, sí, hai problemas en tipo de xiros do camión, sí, vinculados polo tamaño dos mesmos e as posibilidades físicas que presenta o propio polígono para facer esas cuestións. De feito, hubo estudios ao respecto, do que hubo zonas no que hubo que modificar as posibles zonas de aparcamento adicionais para poder executalas e levadas a cabo. En concreto, teño aquí, en atención precisamente a esa colaboración que se fixo cos empresarios, non vou a lelo porque isto é un correo que se nos envía por parte da asistencia técnica unha vez que se reúne cos empresarios. Segundo falado, coa asociación, mando vos plano modificado do cambio de sentido no viario por estas cuestións relativas aos xiros. E di, por outro lado, iniciado o análisis de xiros, dende todas as entradas ás naves, compréndese que se van a ver afectadas casi toda a totalidade das mesmas, precisamente polas dificultades de acceso. É dicir, hai cuestións que se poden solventar e outras que son máis difíciles ao respecto. Que está a policía facendo, digamos, unha presencia constante ali, sí, como noutros núcleos e como noutras zonas, facendo a súa labor de vigilancia e control de tráfico e de seguridade. Isto creo que en nada perxudica aos empresarios e empresarias e si beneficia a todo o mundo. E despois recordar nese sentido tamén que tamén hai moitas queixas, que aquí falamos empresarios e empresarias, pero hai moitísimas máis queixas de usuarios polo feito de que se ocupan as beirarrúas ali, e nese sentido temos moitas queixas de particulares e moitas queixas nese sentido que tiven que contestar dúas veces dous requerimentos da valedora de Pobo precisamente por uso que estaba facendo as zonas de aparcamento exixindo a intervención ao respecto por parte do Concello. En ese sentido, se fixo neste plan precisamente esa reasignación das propias prazas de aparcamento e quero recordar que deixei para esta intervención que xa houve unha serie de intervencións para mellorar as zonas de aparcamento e dotar de máis prazas. En concreto, que se fixo ao lado do campo de fútbol, con máis de 70 prazas, cun acceso directo peonil, a que se fixo ao lado da Rúa Castiñeiras, nesa zona verde, que permitiu ampliar de 48 prazas a 144, e máis esa cesión que temos dunha parcela na Rúa Buxo, outra cousa, o éxito que teña en canto se uso, de máis de 155 prazas. As connotacións físicas son as que son, pero os intentos de mellor que queremos a cabo son as que son. E xa por adiantar, e xa finalizar, sí, precisamente que adiantamos, por iso que decimos que non, a moción neste sentido respecto da mellora de accesos ao polígono precisamente para garantizar a súa viabilidade e a súa extensión no futuro. Hombre, non sei se me permite o alcalde sacar a manta, pero que como somos moitos é máis gráfico, pero pediuse un estudio técnico coa súa viabilidade económica, costo-económica, cálculo de costas, nas que se nos ofrece 5 alternativas diferentes no ano 23, contratado no ano 22 para poder tratar de mellorar o acceso ao polígono, que lle foi presentado a Asociación de Empresarios, incluindo unhas maiores para mellorar ese eixo de acceso, cara Biduído, para dar continuidade á propia urbanización que se vai a facer en Muiño Vello, precisamente no desenvolvemento do polígono de Galtrachán. Claro que facemos os deberes. E que vamos ahora aquí a aprobar unha moción para decir que fagamos o que dixemos? Non. Volvo a insistir o que decía ao principio. Non podemos estar máis de acordo con esta moción se esas cuestións estiveran pendentes de desenvolver. Cando están desenvoltas, non podemos votar a favor. Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Pampín. Nada, gracias, Oliva, por votar a favor desta moción. Sí, igual lle gusta máis a pasivo-agresividade o voceiro do Partido Socialista, intentarei traballar en ela e non deixalo solo en agresividade, ser pasivo-agresivo a que se ve que se leva moito mellor. Pode sacar unha manta, 2 mantas, traer un dossier, traer unha infografía, pero a realidade é a que é.
vai a vostede ao polígono do Milladoiro, pasee por ali, fale coas persoas usuarias, fale cos empresarios e as empresarias, fale cos que acaban decidindo irse do polígono por todas estas problemáticas que hai e contelle vostede que están facendo os deberes de maravilla. Minteu moitísimo na súa intervención, pero non lle vou a entrar o trapo. Vale? Pero por falar así máis baixiño e con un tono máis tranquilizador non significa que o que di é verdade e moito menos significa, como lle estou dicindo, que non hai un grave problema no polígono do Milladoiro, porque se estivera todo ben, a xente non se queixaría. E se vostedes admitiran que non se están facendo as cousas ben, pero que teñen pensado porlle solución, a xente tampouco se enfadaría. Cando falaba vostede do proxecto no ano 2024, mire, unha cousa é estar nun despacho e ter un proxecto e, como se di sempre, o papel todo o soporta e despois as cousas hai que materializalas e ver se dan os resultados esperados ou non. E se non os dan, haberá que volver atrás e haberá que modificalo. De acordo, señor Víctor. Entón, por moito que diga, vostede non leu o proxecto, unha cousa é un proxecto e outra cousa é a realidade. Porque que me diga usted, vou non repetir cando o alcalde me escoita, que me diga vostede que o problema... Dime. Vale. Bueno. Cando interveñen os demais, estades comentando, eu creo que tamén teño pois dereito a comentar e a falar cos meus concelleiros, verdad que sí? Pois o que moitas quería, pero gracias. como preside o pleno, o que quería dicir é que non me pode decir o voceiro do Partido Socialista que o problema é o tamaño dos tráilers nun polígono empresarial. É que, o sea, paréceme indignante. En todo caso, traíamos esta moción para que se analizara con rigor o que está pasando no polígono do Novo Milladoiro e se tomen decisións con base técnica. Non están vostedes pola labor. Nos estamos falando dunha cuestión que, dende o noso punto de vista, debería de estar fora de calquer debate partidista, que é o correcto funcionamento dunha das principais áreas económicas do Concello de Ames. Porque non se pode falar de futuro para o Milladoiro se non coidamos o seu parque empresarial, se non coidamos a xente que traballa nel e se non coidamos a nosa economía. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Por aclarar, simplemente, que se fala, collendo a última parte de que non fagamos debate partidista. Bueno, permíteme que dude se o que están facendo vostedes aquí non é debate partidista. Pero simplemente lle vou explicar unha cousa tamén, sin ser agresivo. Voulle explicar que a min hai algo que me parece bastante mal, que non se respecte o traballo das empresas e das persoas que fan eses traballos. E voulle dicir para que mire, usted, señora Pampín ou calquera, que mire, isto fixe unha consultora que se chama IPLAN, que se dedica a isto. Pero, máis, mira, voulle explicar. Isto se fixo cando vostedes estaban no goberno. É certo que agora dirán, pero non era a nosa área. Vale, pois non se enteraban, só se enteraban do que pasaba na súa área. Isto se fixo cando estaban vostedes no goberno. Vostedes e vostede. Vale, se fixo. Polo tanto, a súa obriga é coñecelo. E coñecer que quen o fixo é unha consultora, como lle dicía, que se chama IPLAN, que, por certo, é a mesma que fixo o PEMUS de Ames, o Plan de Mobilidade Urbana do Concello, a mesma. Por certo, sabe quen xestionaba ese tema cando estábamos no goberno, o tema da axenda urbana e todo eso, verdad? Sábeo. Porque ao mellor resulta que as empresas son boas cando fan o que nos interesa e cando fan o que non nos interesa non. Poden mirar calquera de ustedes a consultora IPLAN, Mobilidade, poden miralo. E creo que todas as empresas, nos gusten os traballos ou non, merecen un respeto, porque hai persoas que traballan nela e non son nenos pequenos, vale? Hai persoas que traballan nelas, vale? Entonces, todas as empresas merecen un respeto cando lle encargamos nós nas nosas áreas ou cando lle encargan outros. Pero xa lle digo, ustedes son coñecedoras desto. E máis, son coñecedores todos, ou a maioría dos que están aquí, do que se estaba facendo no Milladoiro ou do que se iba a facer, porque se fixo cunha axuda que veu aquí e un investimento e se aprobou aquí, se aprobou aquí, entonces son coñecedores. Entonces, si se fixo un estudio de mobilidade, que é ese, facemos outro agora, que non nos gusta. Agora facemos outro que non nos gusta. E non sei que opinarán os veciños de Ames cando nos dedicamos a facer estudios de mobilidade contra outros que xa están feitos.
Perdón un momento, estou no meu uso da palabra. Eu a vostede non a interrompín, verdad que non? Pois tiñamos un pouco de educación. Como dixo usted, son o alcalde e presido. Entonces, como presido, teño unha serie de ventaxas que non teñen o resto. É a mala suerte que hai. É a democracia, se chama así. Vale? Entonces, isto existe e está feito. E está falado, perdón, o público, cando ven aquí, ven para escoitar. Isto xo dixen moitas veces, non é unha taberna. Vale? A taberna está fora. Isto está feito e ustedes son coñecedoras desto, coñecedoras, igual que son os usuarios do polígono, porque houve varias reunións con eles onde se lle trasladou o traballo que se estaba facendo a máis, onde fixeron aportacións. Pero vostedes agora veñen e non se acordan cando estaban no goberno e os coches aparcaban por encima das aceras. Eso non se acordan xa, e o criticaban aquí, e dicían que había que tomar medidas para que os coches non aparcaran en riba das aceras, porque este non é un polígono industrial, é un polígono empresarial. E hai unha lixeira diferencia entre un polígono empresarial e un polígono industrial. E agora, usted se atreve a dicir que marchan empresas. Cantas marcharon? Pois deben de ser, perdone, quen promove o polígono moi mal deben de estar porque están facendo máis naves, entonces non entendo eu que marchen unhas cando están ampliando o polígono e interesados en seguir ampliando. Bueno, e despois falamos de mentiras e falamos de non ter debate partidista. Está claro que non interesa ter debate partidista, está claro. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Non hai abstencións. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao seguinte moción, que é unha moción do Partido Popular para a tramitación dun contrato ponte para a xestión do Centro Deportivo Municipal da Telleira. Ten a palabra. Como é cortiño, vou ler a exposición de motivos. O Centro Deportivo Municipal da Telleira constitúe un servicio público esencial para milleiros de veciños e veciñas de Ames. Así, quería facer unha emenda in voce, quería eliminar todo o referente ás escolas deportivas e clubes deportivos, tanto no primer parágrafo como no segundo acordo. Gracias. Sigo. A actual concesión administrativa da xestión e mantemento da instalación foi adxudicada no ano 2006, sendo obxecto desde entón de 4 prórrogas sucesivas. Segundo consta na documentación municipal, a actual prórroga estende a concesión ata o 9 de setembro do 2026, vinculándose a continuidade do servizo a futura licitación conxunta do novo complexo deportivo do Milladoiro e da instalación da Telleira. Porén, durante os últimos meses quedaron de manifesto distintas incidencias e discrepancias técnicas relativas ao estudo de viabilidade, aos anteproxectos e aos custos económicos previstos para a futura concesión, tal e como consta na documentación obrante no expediente municipal. Estas circunstancias evidencian que o proceso da futura concesión conxunta continúa sometido a importantes incertezas técnicas, económicas e administrativas, sen que exista a día de hoxe unha garantía real sobre os prazos efectivos da licitación, adxudicación e execución da nova infraestrutura deportiva do Milladoiro. Ante esta situación, consideramos necesario separar temporalmente ambos procesos e garantir a continuidade e estabilidade da prestación do Servicio Deportivo Municipal da Telleira mediante a tramitación dun contrato ponte específico, temporal e independente da futura concesión do Milladoiro. Este contrato ponte permitiría garantir a continuidade do servicio público deportivo sen situacións de improvisación ou inseguridade xurídica e evitar que posibles atrasos na tramitación da concesión do Milladoiro condicionen a prestación do servicio na Telleira. Así mesmo, tamén se conseguiría protexer os intereses das persoas usuarias do tecido deportivo local e dos traballadores vinculados ao servizo. O Concello de Ames debe afrontar esta decisión con responsabilidade, planificación e visión de futuro, priorizando a estabilidade do servicio público por enriba das improvisacións derivadas dos atrasos acumulados no expediente da futura concesión conxunta. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Instar ao Goberno Municipal a iniciar de maneira inmediata os trámites necesarios para a licitación dun contrato ponte específico e temporal para a xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal da Telleira, garantindo a continuidade do Servicio Público Deportivo Municipal e promover a apertura dun proceso de diálogo e participación con persoas usuarias e colectivos afectados para definir o futuro modelo deportivo municipal de Ames. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. É totalmente certo que o Centro Deportivo Municipal da Telleira presta un servicio esencial para milleiros de persoas usuarias
Por eso, o realmente importante hoxe non é tanto un instrumento xurídico concreto que se empregue, sino garantir que exista unha solución que aporte seguridade xurídica e continuidade á prestación do servicio. Unha vez máis, atopámonos cunha moción do Grupo Popular que non fai outra cousa que lembrarlle ao Goberno socialista as súas obrigas e a necesidade de planificar con tempo cuestións que eran perfectamente previsibles. A concesión actual está a piques de expirar e segue condicionada á futura licitación conxunta ca nova instalación deportiva de O Milladoiro, un proceso que se está alongando máis do esperado e que continúa rodeado de importantes incertezas técnicas, económicas e administrativas. Non sabemos se a fórmula máis axeitada é exactamente a que propoñen vostedes, un contrato ponte, ou se existe outra alternativa legalmente máis conveniente. O que sí temos claro é que o Concello non pode permanecer á espera mentras se esgotan as prórrogas dispoñibles e aumenta a incerteza sobre a continuidade do servicio. A responsabilidade do Goberno municipal é anticiparse a estes problemas, ofrecer garantías ás persoas usuarias, aos traballadores e traballadoras vinculadas á instalación e, polo tanto, evitar chegar a situacións de improvisación e de incertidume. Por isto, consideramos necesario adoptar medidas que permitan asegurar a continuidade deste servizo público mentras non se resolva definitivamente a futura concesión das instalacións deportivas municipais. Moi ben, moitas gracias, señora Seijas. Bueno, boa tarde, noite a todos e todas. Ben, comezar dicindolle a Oliva que eu sí que me alegro moito de que esta moción veña a pleno, dame igual que veña agora, que viñera antes, xa me adianto, xa sei que me vai a decir que é porque a concesión vence o 9 de setembro, pero bueno, a situación de inestabilidade e incumprimento da concesionaria leva moito tempo pasando, así que podría vir esta moción en calquer outro momento. Ben, como lles digo, eu estou contenta de que esta moción veña porque reflexa unha realidade, o sea, estou totalmente de acordo con todo o que se di nesta moción. É que a día de hoxe o xinasio municipal que temos no Concello está nunha situación inestable que non sabemos que vai a pasar por estar vencellada á futura macro xinasio con parking privado que se pretende facer no Milladoiro. Nós, desde un comezo, dixemos que estas instalacións non deberían de ir unidas á súa xestión. Por que? Porque estamos ante dúas figuras diferentes. O xinasio municipal é un edificio municipal onde se fai unha concesión do servizo e a outra será a concesionaria quen execute a obra e a faga. Lembremos, unha concesión a 35 anos. É dicir, os usuarios e usuarias da telleira van a ter que estar 35 anos coa concesionaria que leve a obra do Milladoiro para sufragar esa obra que se vai facer no Milladoiro e asumindo unhas tarifas bastante altas, similares aos dos xinasios privados hoxe en día. Respecto dos incumprimentos da concesionaria, non me dá tempo a decir aquí todos os incumprimentos que se están a dar. Lembro que nos pregos pon que ante 3 incumplimentos leves cabe a posibilidade de rescindirle o contrato á empresa, pero, xa que hoxe temos aquí unhas persoas que nos van a falar dos problemas das altas temperaturas, eu quero decir que isto mismo está pasando na sala na que se dan as actividades dirixidas. Nós mesmo metemos un escrito contando o que está a pasar. No seu día, alegrámonos, e así dixemos en pleno, de que se modificaba o sistema de aire da sala de actividades. Que pasa? Que ese sistema non está a dar servizo e ora está parado. Cal é a solución da concesionaria? 3 ventiladores pequenos. O sea, nunha clase de 28 persoas que están facendo actividades de cardio, forza, etc. A día de hoxe é imposible dar unha clase. Eu invito de verdad que vayan. Eu o martes mesmo estuven, a xente marease, o cristal empáñase, o só resbala. O sea, non son situacións dignas para dar estas clases. Eu creo que o Concello, que é quen ten o deber de vixiar que o servicio se preste adecuadamente, debería de decirle á concesionaria que ten que arranxar, porque xa sei que estamos acostumados a que unha luz que non funciona bote 6 meses sin arranxarse, que unha ducha que non funciona bote 6 meses sin arranxarse, pero así non debería de ser, porque é que a concesionaria ten o deber de xestionar ben o xinasio e facer o mantemento adecuado. Teñen unha persoa para o mantemento. Por que pasa isto? Un sistema que se acaba de cambiar, que debería de estar en garantía, por que non se arranxa? Isto non se pode permitir. Entón, eu, dende logo, que vamos a votar a favor desta moción, pero eu sigo dicindo, nós o que defendemos é que a xestión sexa separada, porque non é a mesma realidade a do xinasio municipal da Telleira que a do futuro xinasio, si se fai, do Milladoiro. Entón, nada, eso, adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora Señorís. Boa tarde, noite a todos e a todas. Efectivamente, hoxe o Grupo do Partido Popular presenta unha moción
para que se faga un contrato ponte á adxudicataria da concesión da piscina a Telleira, xa que o contrato prorrogado remata o 9 de setembro deste ano. A prestación deste servicio, efectivamente, vai supeditada á concesión do complexo deportivo no Milladoiro, no que se contempla que a adxudicataria xestione os 2 centros deportivos, porque desde este goberno entendemos que é máis beneficioso para os veciños e veciñas de Ames ter unha única concesionaria, tal e como se explicou en distintos plenos nos que se trouxe algún punto vinculado a este expediente. Os servicios que se prestan na Telleira xa están implantados na nosa veciñanza. A día de hoxe conta con casi 2.000 usuarios e usuarias. Indicarlles que, tras consultalo cos departamentos de Secretaría e Contratación, a opción que presentan dun contrato ponte non é a máis acaída. Buscarase outra opción para que estes servizos se sigan mantendo ata que se adxudique o contrato de licitación para o complexo deportivo do Milladoiro xunto coa Telleira. Empregarase unha figura que mellor se adapte á prestación do servizo, cumprindo a normativa que rexe os contratos de servizos e respetando as condicións do primeiro. Aínda que estamos, dicirlle que xa estamos traballando nelo, dentro dos departamentos de Secretaría, Contratación e Intervención, para solventar esta cuestión. Decir tamén que no mes de xullo traeremos a pleno os pregos técnicos e administrativos. Efectivamente, é un proceso longo, sí, porque é unha concesión a 35 anos e non se poden facer as cousas a presa e a correr. E cada vez que se revisan os pregos vamos atopando cousas que deben de ser subsanadas. Co cal, no mes de xullo traeremos ao pleno eses pregos e agardo que teñen a oportunidade de votar a favor deles para que se poida levar a cabo a construción e a explotación do complexo deportivo do Milladoiro, así como as melloras na Telleira. Dicirlle, ademais, a compañeira Rosalía que hoxe mesmo estuve falando co responsable da Telleira e me dixo que efectivamente houve unha rotura nunha peza e que tuveron que poñer eses 3 ventiladores, porque ademais, por se alguén non nos soupo, sufrimos unha ola de calor e que xa estaba amañado. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Bueno, en primer lugar, a nos o que nos importa, por iso presentamos a moción, é que se lle dé solución e que non nos encontremos, bueno, pois outra vez con... Bueno, non podemos, porque o contrato, non sei se sabe a compañera Rosalía, que está caducado e non se pode prorrogar. Nos, se trouxemos esta moción, non trouxemos esta moción para enfrentarnos ni confrontarnos uns con outros. É máis, é que nós estamos a favor da piscina do Milladoiro, e xa o dixemos desde o principio. O único que atraemos é, bueno, pois para iso, para que o goberno leve a cabo, pois, calquer tipo de contrato, o que explicou agora a concelleira, para que non nos atopemos outra vez pois con que posiblemente se poda cerrar a Telleira. E tamén gustaríame dicirlle que eu creo que esta moción ven aquí pois para falar de como vamos a xestionar ou de que non se cerre, non para poñer os problemas que hai na piscina. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Simplemente insistir en que é necesario adoptar esas medidas que permitan asegurar a continuidade do servizo e, ademais, ofrecerlle as garantías necesarias tanto aos usuarios como aos traballadores e traballadoras vinculados á instalación. Gracias. Moitas gracias, señora Seijas. Sí, nada, solo por puntualizar. Primeiro, contestarlle a Susana, eu efectivamente hoxe non puden ir ao xinasio, entón non sei se está arranxado. Martes, que sí que estaba sin arranxar, e mínimo levamos un mes con esa situación. Capeciña, que non se arranxou, leva un mes sin vir. Pero é o que lle digo, é que isto é algo puntual, pero é que duchas que non funcionan 6 meses, luces que non se cambian 6 meses, quer dizer, non é que fora puntualmente agora isto, vostede sabe o que eu teño unha teima continua de trasladarlle todo o que vexo, e eu xa sei que vostede o traslada e que a veces se arranxe e agradezco yo. Pero quero dicir, non poñamos que foi algo puntual, porque calquera que vai ao xinasio municipal da Telleira sabe do que estou a falar. Ben, respecto do de máis beneficioso para os veciños, claro, son opinións, efectivamente, na nosa opinión, son dúas realidades diferentes e para min estamos vendo as consecuencias de que pasa por ter unha empresa, unha concesión, un período inferior a 35 anos, como está este xinasio, non me quero imaginar o que pasará cando teña a 35 anos. E sendo un xinasio, por certo, que lle dá beneficios á empresa concesionaria, porque todos podemos ver na documentación que mandan os beneficios que dá este xinasio. Non é que de pérdidas, é que dá beneficios. Sacando, non me saquen, por favor, o tema do COVID ca piscina, porque xa sei que momentáneamente nese período non foi así.
E despois, para contestarlle Oliva, sí, efectivamente xa sei que non enumerades os problemas que se están a ocorrer no xinasio, pero é que eu creo que cada vez que traemos o tema, sea a suba de tarifas, sea o que sea, é bo transmitir aquí o que está a pasar, porque lembremos que hubo cousas que grazas a que se transmitiron non se sabían, e non pasa nada, para eso estamos nós, se puderon arranxar. Entón, eu creo que o noso labor é, primeiro, darlle un servicio de calidade aos veciños, efectivamente, que continúe o servicio, pero que tamén sexa de calidade. E para iso temos que contar que está a pasar nese xinasio. Grazas. Señora, señorís. Nada, pois simplemente indicar que efectivamente dentro dos departamentos de Secretaría, Contratación e Intervención, pois como xa estamos traballando neste punto, o noso voto vai a ser en contra, porque xa estamos traballando nel, agradecerlle que nos recorde que se remata a prórroga do contrato, que eso nunca sobra, e tamén agradecer a Rosalía que pois que este aí, pero que de todos os xeitos nos falamos co responsable, que moitas cousas pois a veces se poden solventar antes, outras despois, porque eso nos pasa a todos na nosa casa, que che rompa a caldeira e non sempre pode vir o técnico cando a nos gustaría, pero de todas maneiras que se fai un seguimento. Así que nada, moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Bueno, a mí o que realmente me sorprende por parte do BNG é que levamos 20 anos con esta concesión e casualmente só nos últimos 3 anos houve problemas. Mire, xa o Partido Popular leva anos facendo escritos en relación á Telleira. O sea, que non só nos últimos 3 anos había problemas na Telleira, sempre os houbo dunha maneira ou de outra, como pasa con todo tipo de instalacións. Co cal non veña usted aquí dando a nós leccións de que trae os problemas agora, pois tamén os terían que estar antes cando estaban dentro do goberno, e daquela todo funcionaba maravillosamente. Nada máis, agradecer o voto favorable dos grupos que van a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces a votar. Agora o apartado de rogos e preguntas. Rogos? Rogos no Grupo Popular? Grupo Popular, rogos? Ningún? Señora Feijóo. Bueno, pois o noso rogo ben relacionado co acontecido este martes en Casanova, que, por desgraza, non é un feito puntual nin illado. Falamos pois do cableado nas zonas rurais, que a veces non ten a altura adecuada e cando pasan os camións, simplemente co, por exemplo, o camión da recollida do lixo, pois ou ben quedan enganchados ou ben tocan no cableado, cos consiguientes inconvenientes tanto para as persoas traballadoras como para a veciñanza, que por estas razóns queda moitas veces sin conexión a internet, como foi o caso. Polo que rogamos, primeiro, que se revisen as alturas deste cableado, especialmente nas zonas rurales, e que onde están a causar, que é onde están a causar os maiores problemas. E segundo, que se solicite tamén a retirada ou o cambio de ubicación daqueles postes tanto de telefonía como de luz que están situados no medio das beiras rúas. Moi ben, moitas gracias, señor García. Temos constancia de que varias veciñas de certa idade tiveron caídas por mor do mal estado no que se encontran as beirarrúas da estrada AC 448 entre a farmacia de Isolina e a casa de Rufino, así que rogaría que o antes posible que se amañen as beirarrúas para evitar máis percances. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señora Seixas. Sí, o meu rogo é ao Concelleiro de Obras para que, por favor, dende o Concello se manteña unha vixiancia ou se lle insista ás empresas adxudicatarias das obras para que sinalicen mellor os cortes de rúas ou de pistas cando hai obras, porque, quer dizer, unha cinta de obra non vale para cortar unha estrada, xusto onde empeza o corte, debería de haber previamente uns triángulos ou unhas sinais avisándolle ás persoas que esa rúa está cortada. Moi ben, moitas gracias, señor Espinosa. O meu rogo é que o Concello de Ames exprese o seu apoio manifesto, como queremos expresar agora públicamente tamén desde o BNG de Ames, asusta as reivindicacións das traballadoras e traballadores do Froite Gadis en defensa dos seus dereitos laborais, tal e como ven de facer, por exemplo, o veciño Concello de Brión. Obrigado. Moitas gracias, señora Pampín. O meu rogo é para Uxía, simplemente para rogar que, por favor, se traballe de cara a conseguir que os actos vinculados pois á diversidade, á igualdade,
pois que volvan a ter máis peso social, que teñan máis implicación da veciñanza e que non queden relegados pois a un mero trámite, non? E o digo tamén ante a sorpresa este ano de que non haxa ni sequera de xeito público pois unha lectura de un manifesto institucional polo Día do Orgullo. Entón, por favor, que estes actos teñan cumprido o verdadeiro obxectivo que é pois esa sensibilización social que temos que acadar. Moi ben, moitas gracias, señora González. Pois o me rogou para o Concelleiro de Parques e Xardís sobre os árbores e toda a maleza que hai xa na mediana na Nacional 550 na recén humanizada Milladoiro, que por favor intentemos humanizar aquilo que non parezca unha selva, porque eu creo que ese mantemento é importantísimo, sobre todo nestes días de tanta calor que están secando e morrendo árbores e empezan a hacer maleza que xa se está metendo na carreteira. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ás preguntas. Por parte do Grupo Popular. Unha. Moi ben, moitas gracias. Señora Feijóo. Bueno, pois a nosa pregunta, a verdade é que non sei moi ben a quen vai dirixir, se a Concelleira de Mobilidade, o Concelleiro de Obras ou o señor Alcalde, é a seguinte. Bueno, creo que xa están vostedes ao corriente de que as paradas de taxi, tanto de Milladoiro como de Bertamiráns, levan un tempo sin teléfono, o que está a causar un prexuicio, sobre todo para aquelas persoas maiores e persoas que viven no rural, que son usuarias deste servicio e que non poden acceder ao mesmo precisamente pola falta de teléfono o que chamar na parada. Por lo tanto, a nosa pregunta é se teñen pensado repoñer o teléfono ou se teñen pensado algunha outra solución ou actuación. Somos conscientes de que están sin teléfono, houve varios robos últimamente, tanto no Milladoiro como en Bertamiráns, co cual o stock finalizou, entonces hai que volver a colocar o teléfono, pero cando poidamos. Tamén é importante, sobre todo en Bertamiráns, que os taxistas e as taxistas que pechen cada vez que fan unha viaxe, porque para eso solicitaron a chave, porque cando foron robos sin violencia. Moitas gracias. Señora González. Esta é unha pregunta para, non sei, para alguén do Goberno que me poda respostar. No pleno do mes do xullo do ano pasado, 2025, foi aprobada unha moción da retirada simbólica franxista aquí do Concello, donde a través da Lei 20/2022 de Memoria Democrática, nesa moción propoñíamos retirar todos aqueles elementos que contribuían á memoria democrática e como é a vía pública con nome de José Luis Azcárraga por Avenida Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Vai a facer un ano dentro de un mes e non se fixo absolutamente nada. Entonces non sei se é que non se ten pensado facer ou cando. Pois non se vai a facer, non se vai a cambiar a calle de Azcárraga por Castelao, xa se dixo naquele momento que xa existe unha calle a nome de Castelao no Milladoiro, e non se vai a facer porque hai veciños e veciñas de Bertamiráns que consideran que a figura de José Luis Azcárraga está tamén por enriba deso, porque ademais foi unha persoa que, segundo din, axudou a moitas persoas deste concello, nomeadamente de Bertamiráns. Perdón, señora Pampín. A miña pregunta é para Gustavo e é relacionada ca ODT de Pedras. Saben que é algo que nos preocupa e que levamos tempo insistindo sobre o tema e me parece que cando lle preguntou a veciñanza do lugar sobre o proxecto, vostede lle dixo que estaba colgado no perfil do contratante. A min me gustaría que me dixera exactamente en onde está, porque non somos quen de atopalo, entón non sei se hai algún erro ou que sucede ao respecto. Foi unha contratación que fixo Augas de Ames, o que a mí se me comunica que está no perfil do contratante. De todas formas, esa miña veciñanza, esa mesma, lle dixen que podían ver o proxecto cando quixeran que eu o enseñaba. O que sí, o que non lle pode trasladar, porque a secretaria municipal entende que un proxecto ten un valor personal de que nos redactou, que o se lle pode trasladar. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. A miña pregunta vai dirixida á Concelleira de Servizos Sociais. Hai previsión de cando entrará en funcionamento a modificación da ordenanza das zonas de carga e descarga como aparcadoiro para as traballadoras e traballadores do SAF e do Servicio de Hospitalización a domicilio que se aprobou no pasado pleno de maio. Aínda estes días volveu a multar unha traballadora que tivo que deixar o seu vehículo nestas zonas para poder chegar a tempo a atender a un usuario. Obrigado.
Perdón, disculpe un momento por aclarar despois o funcionamento do pleno. Vostede presentou unha pregunta por escrito para contestar no pleno. Dou por feito que vai sobre o mesmo tema, entonces xa se lle vai a contestar agora. Digo porque presentou unha por escrito, agora fai no oral. Sí, vale. Perdón? Como non me deu oportunidade a dicila por escrito, fago neste turno. No, pero facía ahora aquí. Usted ten un plazo, presenta unha pregunta por escrito, que é esta que traíamos hoxe a pleno, e era para respostarle. Entonces, renuncia a pregunta por escrito. Renuncia a pregunta por escrito que se me contesta. Boa noite a todos e a todas. Sí, que como di o compañeiro concelleiro Alexandre, o 28 de maio aprobamos un inicio de modificación de ordenanza para que entraran en vigor as tarxetas tan solicitadas tanto de ADO como das traballadoras do SAF como a do Serga. Eu entendo que como concelleiro, como calquer compañeiro de aquí, creo que deberíamos de saber que unha vez que se leve ao pleno a inicio de modificación dunha ordenanza, ten que publicarse no BOP. A partir de esa publicación do BOP, hai que contar dende o día seguinte 30 días hábiles, co cal nos ven dando a data de 22 de xullo. Entran as tarxetas en vigor. Segunda pregunta. Temos coñecemento de que se multaron estes días a traballadoras do SAF? Non, eu non teño coñecemento, pero tamén lle vou a decir. Eu non vou aquí, que parece que me están intentando prevaricar algo, quizás, non sei. Se as tarxetas non as temos, non temos as prazas para poder aparcar, non poden aparcar, como non podo aparcar eu, co cal, pois esas que se puxeron terán que abonalas, non o sei. Digo eu, non sei. Moi ben, moitas gracias, señora Seijas. Sí, a miña pregunta é para o Concelleiro de Cultura. Bueno, como todos sabedes, estamos en verano, chegan as festas e para facer as festas é moi importante ter fondos. Entón, segundo nos trasladan as comisións de festas, aínda non se aboou a subvención do ano pasado. Entón, eu quería preguntar que está a pasar e porque todavía non se fixo pago, porque o ano pasado, de feito, recoñezco, foi algo positivo que lle fixeron un adianto da subvención para que poderan financiar as festas e non sei por que este ano está a pasar isto. Pois non se abonou a metade. A metade teñen solicitada e se lle abonou e agora van a xustificar se lle vai abonar. Teñen que xustificar e se lle vai abonar a outra parte. Hai un retraso en intervención, como saben vostedes, polo cambio de interventora, que fai 2 meses que se produxo, e entonces estánse revisando e adaptando, e sobre todo neste caso concreto, hasta que non teñamos a liquidación, como pasa todos os anos, non se lle vai a poder pagar esas subvencións, pero pola información que teño de intervención estamos a piques de rematar a liquidación. Señor García. O pleno pasado preguntaba yo ao compañeiro Antelo que pasaba ou que había que facer se atopaba un animal perdido no Concello de Ames. Xa se nos explicou o que debía facer e convido a que máis veciños e veciñas saiban que hai que facer ou que se publique ou que se faga algún tipo de campaña. Agora a miña pregunta é que pasa con esos animais? Onde está o rexistro público para poder ver os animais que se están a recoller no noso Concello, sobre todo para localizalos, tanto se eres o dono dese animal como se queres adoptar a ese animal perdido. Grazas. Ola, boa noite a todas e a todos. Bueno, como saberán vostedes, acaba de empezar o novo servizo, o novo contrato da licitación que se trouxo a pleno de Lacería fai prácticamente menos de un mes. Por lo tanto, esta nova empresa vai a poñerse a traballar e unha das partes que ten que facer precisamente é a publicación deses animais e trasladarlle o rexistro como se viña facendo ata agora ao Concello. O que se publican son os animais que aparecen abandonados, que eso estaba facendo a anterior empresa e esta empresa vai a facelo tamén,
pero o que son os animais, se falamos do método CER, neste caso falamos das colonias felinas ou dos gatos, non existe publicación, hai que seguir o que si é o método CER e hai que facer o que sería o microchipado e a inscripción do animal no Concello. Moi ben, moitas gracias. Agora damos por rematado este pleno e fora da orden do día do pleno hai unha pregunta cidadá que vai a facer, quen a presentou foi Dolores Gipini Pose. Pode empezar a formular a pregunta. Gracias. Ten a palabra a concelleira. Sí, eu vou facer unha cronoloxía do que aconteceu estes días para que tamén os compañeiros sepan o que aconteceu e explicar. En primer lugar, recibese un correo do Comité de Empresa da Villarda no que indica que queren ter unha xuntanza. Como todo comité de empresa que solicita unha xuntanza, se lle indica que deben de facelo por rexistro. Así o fan e se axenda dita xuntanza para o 5 de xuño. O día 29 de maio, ás 05 da noite, recibese correo que tamén se envía ás AMPAs denunciando a situación de altas temperaturas, sen esperar até a xuntanza fixada. O día 1 de xuño, a CIGA denuncia en prensa as temperaturas elevadas dos comedores de Ames, sen indicar como e con que aparatos se realizaron ditas medicións. A vista da gravidade destas informacións, este Goberno decide pospoñer a xuntanza para realizar, a través dunha empresa homologada por Industria, medicións precisas de humidade e temperatura durante 24 horas en cada centro. A CIGA continúa a súa campaña entregando octavillas con información errónea e sesgada ás familias e convocándoas a asistir a este pleno. Que fai este Goberno mentras tanto? Pois contactar con empresas homologadas para realizar as medicións anteriormente mencionadas. Solicitar orzamentos para climatizar o comedor da Escola de Educación Infantil do Milladoiro. Encargar un proxecto para poder enviar á Xunta o expediente o máis completo posible para que nos permita realizar as obras necesarias, posto que este edificio é propiedade da Xunta e precisamos, polo tanto, a súa autorización. Tamén se mantén unha xuntanza con unha representante da AMPA da Escola de Educación Infantil do Milladoiro, a quen se lle entrega o informe realizado pola parelladora municipal onde aparece o resultado das medicións e os orzamentos que antes mencionei. En canto ao resultado das medicións realizadas en plena vaga de calor son: Ventín está conforme a lei. O punto máis alto non chega a 25 grados. A ver, un momentiño. Díxeno antes, este é un pleno dunha corporación co cal se está dando resposta a unhas preguntas que vostedes fixeron e se están contestando. Se non están de acordo, poden pedir as medicións que se fixeron, repito, cunha empresa homologada, como dixo a concelleira, e se lle facilitarán, igual que se lle facilitou a representante da AMPA Millapeques. O punto máis alto, como decía, non chega aos 25 grados. Isto sucede cando é
cando entra, sai o primer turno de comer e entra o segundo turno. Na Escola de Educación Infantil supera o límite con moito, polo que se está formando o expediente, tal e como antes dixen, para que a Xunta nos dé autorización para poder realizar as actuacións necesarias, polo que non podemos dar os prazos que vostedes nos solicitan. En canto á Igrexa Covas, nunca se notificara a esta administración esta casuística. Hoxe foi o Consello Escolar na Igrexa. E pregunteille a representante das familias si estaban a sufrir os nenos calor. O que me dixo que ningún neno se queixara e que era a primeira noticia que tiñan. Polo tanto, e para rematar, indicar que as informacións vertidas por parte da CIGA non se axustan á realidade. Moi ben, moitas gracias. Pois, unha vez respondido todas as preguntas, damos por rematado este pleno. Moi ben, moitas gracias e boa noite.